É que esta falta o Xío, que é o primeiro en falar. Non está todavía, pensei que iba a estar a primeira hora. Se vimos non chega a tempo, pasamos ás de autonomía de primeiras, non? Bueno, creo que vai chegar. Bueno, Xío, a boa noticia é que trae a Daniel Granados, sabes que este... Cando chegue. Cando cheguen. Pero bueno, que trae este... Utilizaron isto como excusas para convocar da tarde. Sí. Así que foches hábil aí. Bueno. Ben, bo día, grazas pola presenza. Como ben vises, nos estábamos aquí agora, pero realmente estábamos facendo algo de tempo. Sempre tamén poñemos este espazo de presentación con algo de folgo para, bueno, poder agardar a que se incorporen algunhas persoas. Sabemos que hai algúns problemas de entrada en Santiago, entón xente que viaxa desde outros puntos de Galicia pode ter un atraso por aí, pero esperamos que o Xío, que é o primeiro, chegue a tempo. Se non, como nós sempre temos capacidade de manobra, esperemos que o seguinte si está presente. Ben, xa digo, saúdovos a todos. Acompáñame na mesa as dúas persoas que van intervir a continuación. Paula Cabaleiro como coordinadora da Comisión de Xestión e Políticas Culturais, que é realmente a instancia do Consello que organiza esta actividade, e tamén Alberto de Boiro, que é o coordinador concreto desta actividade, non? Tamén, bueno, saúdo dunha maneira moi afectuosa e agradecida aos relatores e relatoras que xa estean presentes e os que aínda non chegaron, que se dean por saudados co mesmo cariño, e tamén a todos os públicos, tanto os públicos que están agora presentes xa na sala, como os que nos seguen a través de internet en directo, pero tamén os que nos seguirán no futuro consultando as grabacións audiovisuais que quedarán colgadas na nosa páxina como acontece habitualmente. O tema que nos ocupa é un tema que ten xa longo percorrido dentro desta casa, non? De feito, na propia presentación se fai alguna mención a Xan Bouzada, que iniciou tamén non solamente a preocupación por este tipo de temas, sino tamén os estudos rigorosos, luz para estudos que se fagan agora que poidan, de alguma maneira, analizar a situación, que podan ser positivos ou que podan servir como elementos de contraste, non? Aquí, realmente, eu falo como presidenta do Consello, eles van falar realmente da xornada en concreto, pero nos vemos que neste tipo de actividades como a de hoxe, que se xuntan varios dos fíos temáticos de varias das preocupacións que nos temos de maneira permanente que aparecen con frecuentes salientadas nas propias liñas estratéxicas que nos deseñamos para a actividade de cada ano, non? Un deles ten que ver coa territorialidade. Levamos moitos anos insistindo en que todo o territorio é importante, en que todo o territorio forma parte do ecosistema cultural galego, de que hai que buscar políticas que corrixan o desequilibrio territorial, non solamente entre o campo e a cidade, sino tamén entre o eixo atlántico e o que non está no eixo atlántico, non? Por tanto, cultura en todo o territorio. Ten tamén moito que ver cos dereitos culturais, non? Cos dereitos culturais que nos damos tamén moito tempo advertindo sobre que a cultura é un dereito, por suposto, ao desfrute, dereito a recibir o proveito do avance, dereito á formación, dereito á creación, dereito á toma de decisións en materias de tipo cultural, etcétera, etcétera. Ten que ver tamén co poder local. Nos insistimos en traballar en todo o territorio e, polo tanto, apoiámonos moito no poder local, nos concellos. Non sempre é fácil chegar a todos eles, pero cada vez son máis os concellos que colaboran connosco en actividades de diverso tipo. Naturalmente, nós con eles e eles connosco, como ten que ser a colaboración que niso consiste, non? E aí tamén hai nos nosos informes que con frecuencia aluden
a veces colocan o foco sobre a municipalidade, non? Pero outras veces simplemente utilizan como perfil de análise dos datos pois o reparto territorial a través dos concellos, non? Con frecuencia, ao falar dos concellos, aparece un problema, que é un problema que temos como ecosistema, e é que na ampla rede que toda Galicia detéctase unha carencia de formación tanto nos que son xestores do público, que bueno, tocache selo a Concelleira de Cultura, porque che toca ser a Concelleira de Cultura, pero podía tocarche a de Infraestructuras e tocabache igual. Entón, non sempre tes a formación necesaria para xestionar coa maior eficacia o público tamén no ámbito da cultura. Pero tamén a extensísima e mesta rede de voluntariado que traballa en cultura en todos estes concellos e que aínda se atopa nunha situación máis precaria en canto á formación. Hai de todo, hai de repente xente formadísima que decide botar unha man, pero tamén hai moito voluntario e voluntaria local que fai o que pode cos vimbios que ten, non? Entón, tamén a través desa visión municipal do territorio nos queremos tamén contribuir á formación duns e doutros, non? E logo nós sempre falamos da necesaria cohesión do ecosistema cultural, non? Esa cohesión que ten que haber contando cos que son axentes culturais, xestores culturais, os administradores, visibilizar a cultura vinculada ao territorio, a cultura de base, propiciar o coñecemento mutuo entre o que están facendo uns e outros, incentivar a formación de redes de colaboración e intercambio, etc. Todo iso son fíos dos que nós estamos tratando de tirar que, bueno, de alguma maneira se conxugan nesta sesión que temos hoxe, non? Con respecto, vou acabando, vou dar a palabra realmente a eles, pero con respecto á municipalidade, digamos, non, simplemente quería salientar que neste momento, aparte de outros proxectos que poida haber, de actividade, nós temos máis de actividades como a presente, diríamos tamén que para poder estar ao tanto das actividades que se programen ao longo de todo o ano, nesto noutras temáticas, bueno, sería moi conveniente que vos apuntarades para recibir o boletín do Consello. É dicir, nós non somos especialmente pesados, mandamos simplemente un correo electrónico cada 15 días e aí pois tamén tedes a ocasión de ver que o que está programado de maneira máis ou menos inmediata e de decidir como organizades o vosso tempo libre ou non libre. A parte diso, estamos tramitando un convenio de colaboración coas Deputacións de Coruña e Lugo para poñer en marcha dentro deste mesmo ano un proxecto que chamamos Escola, Cultura, Territorio. Como podedes ver, pois tamén aí o tema de hoxe está moi incluído. É un proxecto que prevemos de longa duración que se iniciaría dentro deste propio ano 2026. Estamos elaborando un informe, estamos comezando a elaborar máis ben un informe que pretende tamén plurianual sobre políticas culturais dos concellos de Galicia e que para ese informe xa dentro desta mesma primavera que está a piques de empezar imos facer o traballo de campo con enquisas a todos os concellos de Galicia. Por lo tanto, eu pediría vos os que tendes algún tipo de responsabilidade institucional nos concellos ou que tendes maneira de tocar a quen ten esa responsabilidade que realmente respondades á enquisa, porque do que se trata de que sexan os propios concellos os que sexan protagonistas devolvendo a enquisa cuberta con aqueles ítems que se preguntan. Bueno, nós estamos traballando, como polo que vou dicindo, traballamos ou queremos traballar coa administración local en toda a súa amplitude,
cos concellos ou entidades supramunicipais. Cada vez temos máis concellos cos que colaboramos, coas 4 deputacións, porque aínda que o convenio que acabo de decir era con Coruña e Lugo, nós tamén traballamos con Ourense e Pontevedra, traballamos tamén imos axinar un protocolo de colaboración máis estreito coa FEGAMP, por tanto, tamén temos esa canle, pero non esquecemos que a parte da administración local está a sociedade, non? E tamén nos realmente traballamos anualmente, sempre hai varias actividades que teñen que ver con acordos con mancomunidades de diverso tipo, que poden ser as de montes, poden ser as regantes, etc., co asociacionismo de maneira xeral e coas fundacións que teñen unha implantación local. Sen máis, doy a palabra a Paula Cabaleiro e logo continuará Alberto a presentación. Moitas grazas, presidenta. Moitas grazas a todas e a todos por estar aquí. Eu vou intentar ser moi breve. En calidade de coordinadora da Comisión de Xestión e Políticas Culturais, dar as grazas hoxe de forma moi especial a Alberto por a coordinación e a proposta deste encontro, que ademais supón recuperar estes encontros de cultura e concellos, que agardemos que ademais sexa un traballo continuado no tempo e que para todas e para todos vos poida ser un espazo de encontro real, proveitoso, de compartir experiencias e tamén de favorecer ese diálogo entre os propios concellos. Tamén é unha sorte de homenaxe ao traballo feito por Sam Bouzada, que nesta comisión temos tamén moi presente. Nesta comisión levamos moitos anos traballando en dúas liñas de traballo de forma paralela, moi converxentes, pero que además hoxe conversen de forma moi directa neste encontro. Unha especializada en análise de políticas culturais e unha segunda analizando este novo paradigma, marco conceptual e legislativo que son os dereitos culturais. Como vedes, hoxe nesta xornada se ven totalmente converxentes estas dúas liñas, porque ademais defendemos que o traballo dende o local é o máis importante como entidades máis próximas á cidadanía, que teñen máis capacidade de escoita as necesidades culturais de todas e todos os cidadáns, que poden traballar moito na procura desta garantía dos dereitos culturais que entendemos que son dereitos constitucionais, dereitos fundamentais e dereitos humanos. Entón, estamos falando de algo realmente serio e do que temos que facernos tamén cargo, non? É unha liña que xa leva moito tempo desenvolvéndose. Gustaríame salientar 2 ou 3 puntos. En 2021, esta comisión sacou un decálogo para unha cultura sustentable en Galicia. Se agora voltemos a ese decálogo, hai moitos dos puntos que todavía siguen estando totalmente vixentes, pero fomos un pouquiño máis alá analizando este novo marco legislativo en torno aos dereitos culturais, que en 2024 cun encontro específico na que xa se adiantaba un pouco este plan de dereitos culturais que aínda non vira a luz, e algúns exemplos referentes en canto á legislación autonómica. Aínda non tiñamos a Lei de Cultura Inclusiva de Galicia, pero xa había algúns territorios que emprendían marcos legislativos neste eido. Este 2025 tamén analizamos dun xeito moi horizontal, moi achegado ao territorio, escoitando voces múltiples, se cumplían os dereitos culturais en Galicia a través de varios encontros territoriais e, ademais, despois un documento que se presentará no final deste encontro que un pouco saca as conclusións e tamén fai unha última parte de proposicións, non? Queremos ser unha comisión que sexa útil tamén para o voso traballo, para as políticas culturais municipais. Remato dando grazas a todas as persoas que van a participar no programa de hoxe, especialmente a Ruth Sousa e a Marcos Lourenzo, tamén dos componentes integrantes desta comisión. E tamén quero salientar o traballo de Adela Vázquez, que hoxe tamén vai a ter un peso importante como coordinadora dun dos bloques. Sobre todo, intentar que esta xornada sexa proveitosa para todas e para todos vós e que haya moitos máis encontros deste Cultura e Concellos. Moitas grazas. Entón, se deixar no libro, que enseñamos un pouco de informe. Sí. Bueno, pois moitas grazas. Bo día a todos e a todas por vir. Moitas grazas por vir antes de nada. Neste día chuvioso, onte fixo un día bonitísimo.
e hoxe volvenos a acompañar a chuvia. Entón, moitas gracias por vir e por entrar e por aparcar en Santiago, que creo que non é nada fácil. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega, a presidenta, a coordinadora da nosa comisión, por ter viva esta comisión xa durante 5 anos de políticas culturais e de xestión cultural, que nos permite facer traballos para mí tan estimulantes como este informe de acceso á cultura, unha copia inédita que temos porque está colgado na web pero non está impreso. Entonces, este informe que foi o que fixemos o ano 2025, como dixo moi ben Paula, facer cosas como estas de son moi satisfactorias a nivel persoal e profesional. Entón, moitísimas grazas por ter esta comisión en marcha. Deixádeme darlle tamén as grazas a Marcos Lorenzo, que foi o impulsor inicial desta comisión e a persona que me convidou personalmente a formar parte dela. Entón, agradezo sempre, xa sabes, amigo Marcos. Tamén grazas á Deputación da Coruña, que acaba de chegar a Xavier Campos, o seu asesor de Cultura, porque hoxe tamén non se presenta, pero hoxe vamos a utilizar e a nomear e hoxe aproveitamos para regalarvos tamén, para que levedes este manual, que é unha ferramenta moi útil e que non estábamos no noso país, en Galicia non estábamos acostumbrados a ter manuais para o traballo. Este é un manual valiosísimo, para min moi, non sei, actualizadísimo, moi bo traballo por parte de Fran Quiroga e de Adela Vázquez, que teremos a sorte de escoitar na segunda parte da mañán. Entonces, estas son as promocións que levamos hoxe, este libro que levades para casa e este informe que podedes descargar da páxina do Consello, que son ferramentas útiles, actualizadas a como están hoxe as políticas culturais, nomeadamente as políticas culturais municipais. Que vos vou a decir eu, que son técnico municipal desde fai 27 anos. Para min as políticas culturais municipais son as máis importantes, son as que máis inciden na cidadanía, no trato cas persoas. As políticas da Xunta, as políticas autonómicas, as políticas do Estado, as políticas das Diputacións son importantes, estructuran o sistema público da cultura, pero as políticas municipais son as que tratan directamente todos os días, está aquí varias concelleiras, pero teño aquí diante a miña, son as que tratan todos os días que a xente, son as que manteñen as infraestructuras que garanten en primeira instancia o dereito de acceso á cultura, as casas de cultura, os centros sociais, as bibliotecas, son as que contratan ou as que sacan prazas para contratar persoal que manteña ese dereito tamén ben garantido, son as que financian as administracións locais, as que tratan cos colectivos, cas comisións de festas, cas asociacións, polo tanto, garanten tamén ese dereito fundamental que é participar en cultura no noso país asentadísimo, ese, como direi a continuación, ese dereito a facer cultura e non só a consumila. Entón, as administracións locais é algo que o Consello da Cultura como ente estatutario, asesor de políticas culturais, non podía deixar de tratar. E como si o fixo no pasado. Pero que pasa? Que estes encontros cultura e concellos deixaron de facerse fai casi 20 anos, por as razóns que foran. Entón, nos creíamos interesante volver a retomalos porque 20 anos despois pasaronnos moitas cousas. As cousas que fixo valiosísima Xan Bouzada daquela, 20 anos despois creemos que se merecen ser actualizadas, que as políticas hoxe non poden ser exactamente as mesmas porque o mundo xa non é o mismo que fai 20 anos. Por decirvos así algún dato pavero, no ano que se empezou no 98, que se fixo a primeira xornada de Cultura Concellos, foi ano que naceu Google. Antes do ano 98 non tiñamos Google, imaginadevos. No ano 2004, os teléfonos eran Nokia, a maior parte dos teléfonos non tiñan internet, non sei se vinculado a isto ou non, eu mireino, a diagnoses de TDAH na adolescencia eran moitísimo menores que hoxe en día. Por exemplo, algo cambiou, a gasolina estaba a 0,80 o litro, en aquel ano 2004, na radio sonaba Berrogueto e música Bravú, e na Xunta gobernaba Manuel Fraga e no Concello da Coruña Paco Vázquez. Así que mirade se non pasou tempo. E nas verbenas xa sonaba a Orquesta Panorama daquela. Hai cousas que en 20 anos non mudaron, non vou decir cales, pero podedelas identificar das que acabo de decir. Pero hai outras que mudaron moitísimo, porque en 20 anos pasamos un 15M que mudou a estrutura de partidos, polo menos temporalmente, en todo o Estado, pasamos unha pandemia global, pasamos un montón de leis que atenden á diversidade sexual, por exemplo, outros cambios sociais que se deron e de dereitos sociais que se recoñeceron nestes 20 anos, pasou a Axenda 2030 ou estamos ou queremos estar no paradigma dos dereitos culturais. E diredes vos, nos levamos 5 anos insistindo en que estamos ou que queremos estar no paradigma dos dereitos culturais e explicando un pouco o que son os dereitos culturais. E aínda non se entende demasiado o que son os dereitos culturais porque é algo relativamente novo.
Nos decimos que anteriormente viñamos dun paradigma que a cultura estaba establecida nun paradigma mayoritario que era o das industrias culturais. Entendeuse durante moitas décadas, síguese entendendo a cultura como un recurso económico. E por eso a nosa forma de falar de cultura pasou a falar de industrias culturais, de xestores culturais, de produtos culturais, de consumos culturais. Se vos fijades, todos eles termos economicistas que nos daban a ver que a cultura era un produto máis de produción e consumo, polo tanto, unha peza máis do sistema capitalista. Isto é así, e non digo que non deba serlo así. É unha parte da cultura, son os sectores da cultura, os sectores profesionais, as 30.000 persoas que traballan en Galicia, no noso país, en cultura. Isto é respetabilísimo. Pero que pasa? Que nun momento dado parecía que todo era eso, que o resto xa non importaba, que non importaba que a cultura fora algo moitísimo máis amplo, que a cultura fora os símbolos e a representación dun pobo, que a cultura fora o patrimonio dun pobo, que a cultura fora o sistema público que se construe para facer garantir o dereito de acceso á cultura. Parecía que eso se obviaba no mantra único de que a cultura era un recurso económico, non? Entón, o que se intenta facer nestes últimos anos é recuperar esa visión social da cultura, ese entender a cultura de forma máis ampla que como un recurso económico. Entón, por eso nos instalamos en este paradigma dos dereitos culturais. Como os dereitos culturais daríanos para falar toda a mañán de que son e como tal, eu vou intentar ser rápido e exemplificar. Para mí, os dereitos culturais, para que o entendamos así rápido, as persoas que ainda non se chegaron a esta nova terminoloxía, eu destaco tres, e destes tres hai moitos, pois destes tres dereitos iniciais tamén emanan moitos retos ou moitas preguntas que nos temos que facer desde os concellos, porque ao final no que xira todo ao redor do día de hoxe é se desde os concellos estamos dando resposta aos retos e aos problemas que o mundo nos trae agora diferentes a fai 20 anos e que nos traen constantemente, non? Se desde a cultura dos concellos lle estamos dando resposta a esos problemas sociais, porque se non lle damos resposta, a xente entenderá que a cultura é un adorno, que é algo supletorio e que en momentos de crise se pode eliminar ou se pode prescindir. Eu creo que a cultura é algo fundamental que nos atravesa e que nos xera como personas, non? Entonces, primeiro, dereito cultural, para min o máis importante. Temos dereito a existir como cultura propia e diferenciada. Estamos nun país que ten unha lingua propia, nun país que ten un patrimonio valiosísimo, nun país que ten unha cultura milenaria. Se non somos traballadores da cultura, se somos administracións que teñen departamentos de cultura en un país con cultura propia, a primeira obriga é manter, defender, poñer en valor esta cultura. E non o digo eu, o di o Estatuto de Autonomía, no artigo 32, onde di que os poderes públicos teñen que defender e promover os valores culturais do pobo galego. E destaca dous, preservar o patrimonio e defender o idioma. Isto di o Estatuto de Galicia. Entón, mirade, se non temos retos desde os concellos e desde todas as administracións que neste dereito inicial fundamental de ter unha cultura propia e diferenciada, temos dous retos grandísimos, o lingüístico e o patrimonial. E mirade se os concellos non temos... Vou falar agora do patrimonio e da nova lei de patrimonio. Só nomealas, non vamos a profundizar, ainda que isto daría para unha nova xornada. En canto aos dereitos lingüísticos e como di o Estatuto, defender a lingua galega, a cousa está salindo regular, e non o digo eu, dino os datos. Por primeira vez na historia, a lingua máis falada no noso país non é o galego, sino que é o castelán, e por primeira vez na historia a mocidade non é só que cada vez fale menos, sino que nin entende moitas veces o tema do galego. Entón, os concellos, todas as administracións, pero os concellos tamén, temos un reto grandísimo a nivel lingüístico. Se temos departamentos de normalización, se os temos ben dotados, se hai políticas de normalización, se hai ferramentas que se poden facer desde os concellos para defender a lingua, ou non, ou se desde as programacións culturais estamos defendendo o suficiente o galego, ou non. Isto é un reto grandísimo relativo ao primeiro dereito, que é existir como cultura propia e diferenciada. E o segundo é o do patrimonio. Só vou a nomear, pero me parece tamén que é moi recente, que destes días, sabedes que hai un cambio, creo que hai un informe do propio Consello de Cultura, non? Respecto dos cambios da Lei de Patrimonio. Sí. Os cambios da Lei de Patrimonio, para quen non o sepa, din que a nova reforma da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, avanzada a finais de 2025, simplifica trámites administrativos e cede competencias aos concellos para axilizar a protección e a conservación do patrimonio, buscando un equilibrio entre xestión técnica e axilidade, especialmente en bens mobles e inmobles.
bueno, unha cesión de competencias. Cando as competencias en patrimonio sempre as tuvo a Xunta o que fai agora é delegarlles aos concellos. Unha vez máis, a Xunta delega aos concellos unha responsabilidade, pero non sabemos se lle dá os cartos e os fondos para asumir esta competencia. Si xa, citareino despois, cada vez somos menos técnicos de cultura, técnicos de patrimonio non vos digo, casi non hai nos concellos. O sea, como vai a asumir? É un gran reto para un concello, falando de retos e ferramentas, é un gran reto para un concello asumir as competencias en patrimonio cando o mellor non ten nin xente formada, cando non ten os recursos. Isto é un melón que se nos abre e que nos ven aí. Polo tanto, en canto ao primeiro dereito fundamental cultural, que é o de manter a nosa cultura propia en bo estado, temos dous retos fundamentais, un lingüístico e outro patrimonial, en auténtico estado de emerxencia. Primeiro reto para os concellos, non só os aquí presentes, que tamén o poderían ratificar. Segundo dereito, que podemos exemplificar, o que se recoñece moi habitualmente, o dereito de acceso á cultura. Este dereito está no artigo 44 da Constitución e di, o artigo 44, que los poderes públicos promoverán y tutelarán el acceso a la cultura a los que todos tienen derecho, a la que todos tienen derecho. Entonces, todos temos ese dereito de acceso recoñecido. E quen garante ese dereito de acceso? En principio, as administracións, pero os concellos teñen moito que ver, como decía antes. Teñen que garantir o acceso con infraestructuras nas que a xente poda acceder á cultura, con casas de cultura, con centros sociais, con bibliotecas. Teñen que garantilo en todos os territorios, porque non vale facelo só nos núcleos máis céntricos, porque toda a xente ten dereito de acceso, tamén a xente que vive no rural, tamén a xente que vive no interior, tamén a xente que vive nas provincias de interior. Non é o mesmo acceder á cultura na cidade da Coruña que nunha aldea de Ourense. Ten que ter acceso todo o mundo, sexa a súa condición que sexa, sexual, de etnia, de clase social, de recursos económicos, todo o mundo deberá ter ese dereito de acceso garantido. E os concellos teñen un gran reto por diante, porque teñen que manter esas infraestructuras, mantelas en boas condicións de uso, teñen que ter persoal para atender a esas infraestructuras. Esta semana pasada tiñamos a Asamblea Anual da Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural e aí saltáronos un pouco as alarmas, porque estábamos analizando ali, decía Sergio Lago, por un informe que tiña anteriormente elaborado, que le estaba mirando as prazas que salían de técnico de cultura nos concellos e casi non salen prazas novas. As que salen, decía Muxío, que vai intervir a continuación, xírannos hacia ser técnicos de administración xeral. No futuro só haberá administrativos, só haberá técnicos de administración xeral. Decíamos outro día na Asociación de Xestores e Xestoras que a figura do técnico de cultura municipal está en perigo de extinción como tal. O futuro lévanos a que todos seamos administrativos, que fagamos contratos, porque as persoas que programarán moitas das veces serán os concelleiros e as concelleiras asesorados legítimamente por empresas produtoras que lle venden os proxectos, e a figura do especialista en cultura, do técnico de cultura, está un pouco en perigo de extinción. Quería deixar tamén este apunte así, que daría tamén para outra xornada de cultura e concellos. Entonces, dereito a existir como cultura propia e diferenciada, dereito de acceso e dereito a participar. E aquí acabo cos tres dereitos que eu considero así máis fundamentais. Dereito a participar en cultura, que para min aínda é máis importante que o dereito de acceso. Por que digo isto? Porque o dereito de acceso a xente non o ten aínda plenamente asumido. Tristemente, se cerráramos un centro social en unha parroquia ou unha casa de cultura nun pobo, ao mellor non había tanta resposta social como se cerráramos un ambulatorio, como se cerra un centro de saúde ou como se cerra un colexio, non? Ao mellor non hai tanta resposta. A xente non ten tan asumido que ten ese dereito á cultura. Sí que ten asumido o dereito a sanidade, o dereito a educación, pero non ten tan asumido o dereito á cultura. Sin embargo, no noso país sí que hai un dereito moi asumido, un dereito cultural, que é o dereito a facer cultura, a participar. Eu poño o mismo exemplo, que é moi pequeno e así un pouco pavero, que é a Festa da Adorna en Ribeira. En Ribeira hai dúas festas, a festa que fai o Concello e a festa que fai a cidadanía, autoorganizada, en peñas e nunha estrutura social que ten máis de 70 anos. En Ribeira pode faltar a festa do Concello, un ano que non pasa nada. Agora, como falte a festa da Adorna, seguramente aí sí que houbera unha
unha revolución. O dereito a participar, a facer cultura no noso país está instauradísimo. Por que? Porque temos 30.000 comunidades de montes, das que hoxe nos falará Xoan Evans, 30.000 comunidades de montes que xestionan unha quinta parte do territorio, que é unha barbaridade, que está xestionado pola cidadanía, que non está xestionado polo Estado, polas administracións, nin polos privados. Temos 30.000 comisións de festas que organizan, 3.000 comisións de festas, tamén 3.000 comunidades de montes, creo que son. Creo que me pasei. Vinme arriba un pouco que vehemencia. Sobrame un cero. Pero 3.000 son moitas iguales. Son moitas igual, non son 30.000, son 3.000. 3.000 comisións de festas e 3.000 comunidades de montes. Moitísima xente autoorganizada, porque temos unha fonda tradición de autoorganización cidadá. E iso é super positivo, iso danos unha democracia moi viva, pero ao mesmo tempo, claro, danos ese dereito a participar que está moi sentido, que a xente pode xa sentir propio. Entón, ese é un pouco do que vamos a falar hoxe. Cal é o mundo como está ahora, donde está ahora o foco das políticas culturais, que está máis en esta cuestión dos dereitos, de garantir estes dereitos, de quen ten que garantir estes dereitos, que son as administracións, fundamentalmente, e a local tamén. Entonces, de eso vamos a falar un pouco hoxe. E xa paro de falar, doulle agora a palabra ao Xío Novo, que ven en representación do Concello da Coruña, porque, se falamos de dereitos culturais, sin falar deles, os concellos eu creo que levanos garantindo e levanos traballando moito tempo, pero sin falar especificamente. Pero falando especificamente dos dereitos culturais, o Concello da Coruña, e vai no presentar o seu director de Cultura, que é o Xío Novo, vai ou está facendo unha carta de dereitos culturais da cidadanía. Os concellos poden facer moitas cousas a respecto dos dereitos. Como decía, de facto xa o están facendo. Manter as infraestructuras, o personal, todas as políticas que fan posible o acceso e a participación en cultura. Pero, ademais, poden facer cousas como a que ven a presentar o Concello da Coruña, que é unha carta de dereitos cidadáns de dereitos culturais. Para presentala está aquí o Xío Novo Rei. Despois consigo choro. Non hai problema, non hai problema. Ten aí José unha caixa. Sí, nada, teño o seu libro. Provei o libro a presidenta. Séntome aquí con... Está aquí. Que tal, irmão? Y bueno, aí estuve peleando por rato. Aí está. Fías ti desde aquí? Sí, teño que darlle sobre o botón, non? Queres usar isto? Bueno, cuidado. Chegaste un pouco xusto de tempo. Pensei que o vento dende Xómita 3 pensei que me volaba. Pero que isto farei. Que xa sabes que son moi patoso, Está Granados aí tamén. Comezo xa? Sí, Moi ben. sí, porque vamos xa fora de tempo. 30. Xa vamos fora de tempo. Moi ben. 10 minutos escasos. 10 minutos, escasos, sí, meu Deus. Vale. Eso de isto, non? Sí, perfecto. Sí. Hola, bos días. Bos días, moitas grazas a todos por estar aquí, moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por convocar unha xornada como esta sobre un tema tan interesante, a Comisión de Políticas Culturais que me acompañan aquí, todos os integrantes, coordinadora, fundadores, Alberto de Boiro, grazas por guiar esta ponencia, grazas tamén saudar especialmente aos membros da Corporación da Coruña, a miña concelleira Mercedes Queixas, son o Xío Novo, director da área de Cultura da Coruña, e veño a tentar de explicarvos en 10 minutos, como me acaba de decir Alberto de Boiro, unha cousa para que preparara 25, ou seña que preparadevos, porque eu rapeaba de pequeno e son capaz de falar moi rápido. Por que unha carta de dereitos culturais no Concello da Coruña? Porque pensamos que despois de todo o traballo feito dende a gobernanza cultural multinivel, dende o Estado ao noso país, a Galiza e dentro da nosa cidade que ten
ten a vontade e ten ademais o dereito e ten o deber de ser polos recursos, como dixo antes Alberto de Boiro, que ten como unha cidade grande de Galicia, unha cidade que ten uns recursos económicos que non teñen outros concellos, de desenvolver e innovar sempre en política cultural, non só para os propios cidadáns da Coruña, sino para dar exemplo a toda a cidade e os que veñan para darlle, como decía Manuel María, espírito de seu e casa propia na que a nosa nación viva e perviva. O que nós intentamos facer, eu falaba con, e aproveito para tamén para saudar, falaba con Daniel Granados, que é un dos coordinadores da redacción desta carta, o que falábamos era intentar ter un instrumento que homenaxeara a xente como Xusto Beramendi, que hoxe tamén nos acompaña aquí, porque unha carta de dereitos culturais é unha ferramenta quase constitucional. Xusto Beramendi, ademais de ser un grandísimo director do Museo do Pobo Galego, era o mestre de Historia Constitucional cando eu era estudante aquí en Santiago de Compostela. De onde veñen as cartas? Por que cartas? Polas cartas outorgadas dos reixes, que son dificilmente aplicables en sistemas democráticos, en sociedades abertas e inclusivas como a nosa. Entonces, poñer por escrito cales son os dereitos culturais que ten un cidadán, que ten unha cidadá, que ten a cidadanía no Concello da Coruña, como compromiso, porque unha vez estean postos por escrito, unha vez estean convertidos en dereitos, teremos que leválos a cabo, ademais teremos que rendir contas e nos fiscalizarán polos mesmos. Pero que pasa? Os dereitos culturais, como acaba de decir Alberto de Boiro e máis eu temos a mesma formación, pero temos un concepto moi diferente dos dereitos culturais. Os dereitos culturais, como el dixo, poden ser, e ademais eu estou de acordo, prioritariamente os que teríamos que desenvolver na Galiza, os relacionados coa política lingüística ou identitaria ou o patrimonio. Pero eu, tendo un punto de vista máis de politólogo ortodoxo, Alberto, digo que, se nós antes de que se desenvolvera o paradigma dos dereitos culturais como na última etapa dentro dos concellos gobernados por forzas progresistas, dentro do Estado gobernado por coalicións progresistas, estamos nunha ampliación dos dereitos, non só a nivel cultural, sino social, sexoafectivo, etcétera, etcétera, teremos que intentar desenvolvelos a partir dunha base. Cal é a base? Os dereitos constitucionais, os que falaba Alberto, dereito a acceso á cultura e dereito de participación. Entonces, como podemos facer? Desplegando e intentando configurar dereitos. Unha das grandes frustracións, e desto sabe moito o Consello da Cultura Galega como órgano autonómico, asesor dos gobernos, é que moitas veces se promulgan leis que despois non se desenvolven. Non só pasa aquí, na Galiza, pasa nos concellos a partir da lei de base, se poderían promulgar, pasa coa lei Paz Andrade, que non ten un regulamento de desenvolvemento a día de hoxe, inda que aparezca en todas as baterías bibliográficas legais que existen, e pasa con moitos outros dereitos. Nós, de sempre, dende a Constitución, temos o dereito de acceso e participación á cultura. Mais, moitas veces, inda que os galegos de participación sabemos, estamos organizados, porque por moito que nos digan que somos minifundistas, tiñamos un gran monte comunal, que son esas asociacións de veciños, comisións de festas, comunidades de montes, tiñamos un gran elo comunal que nos permitía facer o noso dereito de acceso individual ou colectivo e o noso dereito de participación individual ou colectivo. A cultura tamén, o das comisións de festas, ven moi o caso. Entonces, que intentamos? Vamos a intentar constituílo e programalo, porque moitas veces, inda que estemos ante unha deriva reaccionaria co que está intentando quitar a cidadanía dereitos que foron conseguidos nos últimos 30 anos, podemos desenvolver outros dereitos. Dita esta introducción, agora con 5 minutos, vou ao tema. A ver. Que queremos facer cunha Carta de Dereitos Culturais, cunha carta outorgada polo Goberno democrático cara aos seus garantes que son a cidadanía? Situar a cultura no proxecto colectivo e recoñecer, como acabo de decir, determinados dereitos de segundo grado a partir dos de acceso e participación á cultura. Pensade que isto non é novo. Os dereitos na Constitución, hai un grupo deles, do artigo 1835, que son os dereitos de tipo socioeconómico, que moitos deles non están desenvolvidos. Principalmente, que nos compete e nos convoca a todos o dereito á vivenda.
orientar as políticas municipais a cumprir esos dereitos, porque eso nos quitará da discrecionalidade no deseño e execución das políticas culturais de determinados das alternancias, das orientacións persoais, de técnicos administrativos, de concelleiros, de consultoras con un gran poder de promoción, sino que o que poderemos facer unha configuración moito máis democrática e elaborada de toda a política cultural, orientándonos a cumprir os dereitos e construir un marco compartido en donde non só estea a política cultural como a suma da administración cultural e do goberno cultural en cada momento, totalmente lexítimo e democrático, por outra parte, de facer, pero que sabemos que todas as políticas desenvolvidas de segundo grado por medio de organismos que permitan a participación multinivel da cidadanía individual, da cidadanía en colectivos sociais, da cidadanía en colectivos culturais, permite unha política moito máis elaborada. Por exemplo, Mercedes Queixas e máis eu formamos parte da Comisión Municipal de Cultura do Concello da Coruña, que é unha ferramenta participativa orientada a este fin, como temos outras no Concello da Coruña, como Consello da Memoria. Sigo. A cultura constitúe un ámbito esencial de fortalecemento da democracia e, ademais, agora, como estamos en unha semana de Champions League, témolo que dicir. Moitas veces, dentro dos paradigmas neoliberais que nos antecederon, pensouse na cultura dentro do paradigma das industrias culturais, que é o mesmo paradigma da política exterior neoliberal que decían, para que nos vamos a ter un corpo diplomático en Irán, en Cuba, en Ucrania, se xa as nosas empresas fan política? Si xa as nosas empresas fan política ali. Nos pensamos que a cultura nun momento no que se reconfigurou o ocio, a xente parece que chegou un momento no que non necesitaba acudir a políticas culturais, que cada un consumiría a súa cultura dende as súas iniciativas privadas no marco dun todo mercado. Pero non foi así. Puxéronse todos a ver fútbol. E sabedes que no fútbol están os hinchas radicais. Non os hai mellores e peores, pero hai que vigilalos. E moitas veces o que se deron conta, e por eso non é que as administracións europeas como a Comisión Europea señan esa palabra que eu tanto denosto, culturetas, é que deronse conta de que coa reducción das políticas culturais os seus cidadáns tiñan menos fundamentos democráticos para decidir e, polo tanto, abrazaban opcións reaccionarias co que querían era acabar coa Comisión Europea e con ela coa Unión Europea. E por eso deronse conta de que nunha sociedade aberta, inclusiva e democrática é necesaria a cultura como un elemento fundamental da democracia. Entonces, nós, dende a nosa humilde cidade, na que queremos ser a capital cultural da Galicia do futuro, teríamos que facer unha ferramenta concreta. Entonces, intentamos de garantir o acceso efectivo con un dereito constitucional, a participación cultural con outro dereito constitucional, e a terceira miña, en comparación coa de Alberto, que crear as condicións necesarias para que calquer suxeito poida desenvolver a súa creación artística, que son fillo de poeta, marido de bailarina, pero seguro que vos pasa a moitos, porque moitas veces estamos empezando a crear unha política cultural sin creadores, na que simplemente facemos o que fai a Carta Digital da Europeana, non? De reproducir, reconfigurar ou repintar, como fixen eu coa Rosalía de Castro cando era director de Ricentolo, un retrato que xa existía, pero o creador quedaba ao fondo. Entón, para min, ese é un dereito cultural inalienable. En eso temos un consenso na maioría das sociedades. En creadoras e creadores non hai cultura, porque a cultura sería solo patrimonio. 2 minutos. A Coruña non innovou en nada ao desto, simplemente segue unha longa renda onde están as principais cidades de Europa, entre eles referentes a nivel cultural europeo como Roma, que tamén é un referente en política alimentaria, e sobre todo Barcelona, porque ademais Barcelona e Coruña, salvando as distancias e os tamaños, sempre se orientaron a nivel de diseño institucional cultural aos mesmos aspectos, por unha cousa de benchmarking, porque tendo Barcelona como exemplo, nos anos 90, Coruña desenvolveu un sistema de rede institucional parecido, no seu tamaño, volvemos a decir, pero tamén, e en isto hai que romper unha lanza a favor da xestión cultural e das políticas culturais latinoamericanas, porque temos a San Luís de Potosí, a Niterói, a Quilmes, temos moitas cidades latinoamericanas que desenvolveron este tipo de ferramentas. Entón, a Coruña, buscando a vanguarda, volve a Latinoamérica, porque sempre volvemos ás políticas culturais latinoamericanas cando estamos ás portas de crise. Fixémolo en 2008 e volveremos a facer agora coa guerra do Oriente Medio.
E isto forma parte dunha axenda cultural global, non se nos inventou, non son grupúsculos que queren fomentar estas políticas minoritarios. O desenvolvemento de dereitos culturais está promocionado e recomendado pola UNESCO, porque a UNESCO é a nosa, dentro da gobernanza cultural multinivel, inda que non teña capacidade executiva e vinculante, segue sendo o elemento que nos temos que determinar todos os que queremos un orden mundial multilateral e basado en normas, inda que estas só señan recomendaciones. Non o digo só pola política cultural, o digo tamén polas políticas de guerra que se levan a cabo últimamente. E, ademais, tivemos a sorte neste último ano de ter dentro do Estado español o congreso máis grande que existe de política cultural a nivel mundial, que é Mundiacult, e que dixo tres cousas: fomentar o acceso á cultura, un dereito; participación cultural, outro dereito; e a creación artística, outro dereito. Casi está aí tamén. Vale, moi ben, estamos de acordo. Entonces, isto é un proceso de contraste de desenvolvemento coa cidade, non son os nosos redactores, como teño aquí, volvo a decir, a Daniel Granados, non son os colaboradores, como teño aquí tamén a Víctor Bello, referente de política cultural e musical nos últimos anos aquí, non só é membros da corporación como a nosa concelleira Mercedes Queixas, debatindo, intentamos facer un proceso que abranga a toda a cidadanía e que permite incorporar a experiencia de cidadanía, colectivos e asociacións, non só culturais, tamén sociais, porque se non facemos política social coa cultura, nos farán a política cultural as entidades sociais un día, e iso tamén hai que telo en conta, e sobre todo ter en conta os creadores e sobre todo tamén respetar os diferentes dimensións de legitimación democrática, tanto a nivel de representación, estou falando de concelleiros, no goberno unha fiscalización, como estes técnicos de cultura, que despois daría para unha xornada inteira, que están en proceso de extinción. Vou rematando. Vale, a gobernanza cultural busca o diálogo de institucións e da cidadanía para que as institucións non sean autistas e simplemente se autorreproduzan. A colaboración entre os sectores culturais e sociais, porque non somos unha élite, somos simplemente unha parte do tecido social do país, e o recoñecemento da diversidade cultural. Pensade que estamos na Coruña, somos a cidade que temos máis inmigrantes e comunidades de diferentes países, e que, ademais, isto é un fenómeno que se está volvendo horizontal e universal. Dentro da metodoloxía do proceso, que fixemos? O que facemos a xente que queremos facer as cousas ben. Primeiro buscar os datos, identificalos, estudialos. Agora mesmo, porque estamos en unha carta con un proceso iniciático que terá o seu final cara o primeiro trimestre de 2027, estamos a crear un comité asesor que leve a cabo un contraste co desenvolvemento co sector cultural e social, e que, ademais, ese se integra dentro dos nosos mecanismos de participación, como son o Consello Municipal de Cultura que vos dixen. E, ao final, unha primeira redacción, un contraste coa cidadanía directamente ou a partir dos seus procesos participativos ordenados, e unha redacción final para presentar unha cartelería dos culturais. Remato. Sí. Remato. Non ves, tríate todo isto e agora teño que quedarme con él para despois. A carta pensamos que a presentaremos entre todas e todos como un compromiso da cidade cos dereitos culturais, que se decidan e que ali se plasmen, como un marco de referencia para orientar as políticas culturais no futuro, porque tampouco podemos pensar só as políticas culturais dentro do ciclo económico político de legislatura a legislatura. Temos que intentar chegar a grandes pactos, como, por exemplo, este pacto que ahora se alumbra dende Cataluña de sempre dedicar o 2% do orzamento a políticas culturais en calquera administración. É unha ferramenta para fortalecer o ecosistema cultural que na Coruña, como sabedes, é bastante vario e que ten unha grande parte privada, inda que siga tendo un liderato público. E, sobre todo, que reflicta a diversidade, a creatividade, a vida cultural dunha cidade que queremos que seña a capital cultural da Galicia do futuro. E con eso, moitas gracias. Bueno, moitas grazas, Uxío, e grazas a Granados, a Vito tamén por vir, en representación deste proceso, e perdonade polo corte, pero temos o tempo limitado, entón tamén intentarei cortarme a mí mesmo para non enrollarme. Sí, podes marchar, porque ora ven Tania Sánchez de Autonomía Cooperativa. Sí, porque
Di o programa que estos son, que ahora neste primeiro bloque vamos a establecer retos das políticas municipais e despois no segundo, guiado por Adela Vázquez, vamos a establecer ferramentas ou vamos a nomear algunhas ferramentas que poderían utilizar os concellos para abordar estes retos. O primeiro reto era este dos dereitos culturais, como entender, como asumir, como facer políticas a respecto desta nova perspectiva, desta nova visión, deste novo paradigma dos dereitos culturais, e por seguir sendo grandilocuente, del autor de que en Galicia hai 30.000 comunidades de montes, hai 3.000 solo, o segundo gran reto é a democracia, acabo de citarlo tamén o Xío moi ben. Outro dos retos para os que creemos que a cultura ten que dar algún tipo de resposta, senón seremos pouco importantes para a cidadanía, é a todo o que nos está sucedendo a nivel democrático, non? Fálasenos de que a chavalada cada vez di cousas como que con Franco se vivía mellor, a conciencia democrática, das dictaduras, todo isto que se está escoitando, non sei se interesada ou interesadamente ou non, pero, bueno, o que está claro é que na vida real, no telediario, todos os días, vemos que a democracia sí que está en risco, ou eses valores democráticos. Entón, eu creo que desde os concellos podíamos abordar diferentes formas de facer as cousas, pero hai unhas que favorecen máis a visión democrática do mundo e hai outras que favorecen menos, e a veces non nos damos conta. Por exemplo, se traballamos máis a participación, estaremos xerando cidadanía máis activa, estaremos xerando máis cidadanía. Canto máis cidadáns seamos, máis democracia. Canto máis súbditos seamos, menos democracia. Nos temos no noso centro social, na porta, puxemos cando cumplimos 25 anos, un gran cartel dentro desta grandilocuencia que apelo hoxe todo o día, que é 25 anos construindo cidadanía. Iba a poñer 25 anos construindo poder popular, pero creo que era excesivo, entón puxemos construindo cidadanía. E trátase deso, e fixémolo a través da participación, a través de traballar ca xente, verdad, Jaime, e non para a xente, a través de traballar procesos cada vez que implicaran máis a cidadanía, porque o potencial enorme da cultura galega é a cidadanía. E según as nosas políticas municipais, a quen poñamos no centro do sistema cultural, en tempos puxemos no centro aos artistas. Houve nos anos 90 e nos 2000 un momento aí no que a creatividade e os artistas eran lo máis e os artistas eran o centro do sistema. En outro momento foron as propias administracións das que tiñan que emanar todas as políticas municipais, todas as políticas públicas culturais, eran as que estaban no centro. Eu creo que no centro ten que estar a cidadanía, no centro do sistema cultural. Se somos capaces de poñer a cidadanía no centro, estaremos xerando sociedades máis democráticas, máis fortes, sociedades máis empoderadas, cidadanía que exerce os seus dereitos, que os demanda, e, polo tanto, maior capacidade de escudo democrático ante o mundo que nos veña. Vou deixar a segunda parte desta presentación, porque xa non nos dá tempo, e axustándonos ao que pon o programa, cultura e comunidade, cidadanía, participación, comunidade, auténtica potencialidade do sistema cultural galego, a cultura comunitaria. E como exemplo de traballo e como traballar a cultura comunitaria, Outonía Cooperativa, unha cooperativa buenísima, que fai cousas tan bonitas como as que nos vai a presentar Tania ahora. Nada, pois moitísimas grazas, non? Estou como super contenta de estar aquí. Tamén vos direi que estou morrendo a calor, por favor, baixadelle unha racha ese nivel que eu estes coloretes non os dou gestionado e o de con frío non se pensa ben, pois eu con moita calor tampouco me traballa a cabeza, non? En primeiro lugar, pois, agradecer un pouco a participación e o convite máis ben de Alberto, neste caso, que foi con quen contactou con nós. E, pois, por outro lado, tamén esta proposta que creo máis que necesaria por parte do Consello da Cultura Galega, non? Entender, pois precisamente isto que decía Alberto, que a cultura está cambiando, que a cultura é un dereito e que tamén este dereito ten que ser multiaxente. Para min unha das propostas é que ten que ser dialogado tamén. Ten que partir das comunidades e sobre todo as persoas que no meu caso, bueno, eu conto un pouco a experiencia tamén por desde a mediación cultural, desde a facilitación, desde a xeración de puntos de encontro comunitarios, non? Esta proposta tamén ten que ser dialéctica entre nós, entender que o tecido cultural e o ecosistema cultural non é únicamente unha cousa de verticalidades, que eu creo que precisamente estamos aquí para falar do contrario, senón que máis ben é o exercicio dese dereito non horizontal e de representatividade tamén do pobo, non? Dunha idiosincrasia, duns valores, dun xeito de facer e dun territorio. Cando Alberto nos propuña un pouco a idea esta de presentar Confluencias, non? Que é un proxecto como moi amplo e demais, onde paso? Aquí, mira. Vale, perfecto.
A mí facíaseme como super complexo, porque ao final eu sempre teño que empezar un pouco como contando pois este quen somos, non? Como ben decía Alberto, pois Outonía é unha cooperativa, estamos afincadas fora desta hexemonía do eixo atlántico, non? Estamos nas ruralidades interiores de Lugo e Ourense, e a mí sempre me gusta dicir cando vou por aí que vivo enraigada en Manzaneda nun pobo de menos de 30 persoas e que desde aí tamén se fan dereitos, non? E desde aí tamén se participa e tamén exercemos esta autonomía ou esta identidade cultural, non? Como máis localizada, ou canto menos que tamén podemos ser todo contemporáneas que queiramos nun espazo tan pequeno, non? A idea é, a nosa cooperativa a día de hoxe está formada por 5 persoas, pero, bueno, realmente Pablo e Alba, que non están na imaxe, porque todo o mundo pregunta por que non están na imaxe, son as que levan a parte como máis centrada na psicoloxía e na atención individualizada. Por outra contra, eu, Branca e Araceli, intercambiamos e xestamos un pouco estes procesos pois, que ten que ver con mediación, con cultura, ca parte como máis participada destas experiencias de innovación nas ruralidades, non? Que non quita que nos acheguemos e haxa diálogos con outras contornas, pero sí tamén como poñendo foco no territorio. E digo isto de poñer o foco no territorio porque para nós Outonía non ten sentido sen abordar as territorialidades, non? Entendendo que as comunidades forman os territorios que, non, ao final dos que se desenvolven. Nós traballamos desde unha premisa que, bueno, poñavos aí unha cita de Lupe Gómez, que a min gusta moito, que dice o de vivimos cheos por dentro de terra. Bueno, porque para min é un pouco así. Intentar facer políticas culturais ou intentar facer un dereito á cultura sen entender a idiosincrasia propia das comunidades e, por ende, do territorio é completamente imposible, non? Sería como, non sei, inventar as rodas en unha forma redonda. Non ten sentido. A idea é, para nós traballamos desde unha premisa sempre desde o corpo territorio, entendendo que o corpo, o primeiro territorio habitado, ocupa un espazo que se dá nun lugar, nun tempo concreto, e que influe tamén neses outro espazo. E, por ende, os mesmos corpos son os que configuran o territorio coas prácticas que fan. Como que é imposible abordar estas dúas vertentes e propoñer unhas propostas culturais ou activar ou incentivar sin ter en conta esta premisa. Desde este marco, cando nós, pois tendo en conta o que vos conto, non? De que habitamos concellos moi pequenos, habitamos espazos que están un pouco baixo esas hexemonías que nos contan sempre como unha mesma narrativa das ruralidades, con independencia de que xa sabemos que existen 50.000 propostas que a día de hoxe amosan precisamente o contrario, non? O rural é un espazo vivo, creativo, existen redes, existen recursos, existen corpos que sostemos eses espazos tamén, non? Desde unhas lóxicas completamente horizontais de coidados e de diversidade. Sen embargo, non, como que hai unha fractura nesa idea de entender que os corpos e que as comunidades son as que fan ecosistemas culturais, son as que fan ecosistemas e territorios vivos, non? E nesa fractura eu contábamos isto, que nós partimos sempre da premisa de que a hexemonía contanos que nós estamos vivindo de costas a, non? Hai un desarrollismo que prima esa individualidade, hai unha perda do pensamento campesiño que lle quita, non? Como ese sentido tamén ao territorio e á territorialidade como parte da cultura comunitaria. E despois, por outro lado, hai unha fractura xeracional que non nos permite, non? Como activar eses saberes que xa forman parte das comunidades, non? Entonces, como partindo desta premisa, para nós a idea é entender que iso é unha hexemonía que está presente nun lugar, pero que é unha narrativa máis, non? É dicir, para nós o noso traballo centrase en todo momento no diálogo constante cas comunidades, cos sectores productivos, con toda a diversidade que pode haber no territorio, intentando como mudar un pouco o ángulo, como dicindo, vale, correcto, isto é unha narrativa presente, pero non quita que estén pasando outras 50.000 cousas ás que compra atender, ás que compra desde a cultura responder e, sobre todo, bueno, pois forzar un pouco estas prácticas de que sabemos que o pobo galego, pois, denostado históricamente, con a baixa autoestima, con os prexuizos, que tamén os hai que liberar, non? Logo, decía Bruno Latour aquilo de que non hai nada máis contemporáneo como de intentar renegociar esta aterrizaxe que temos no chan, non? Pois para nós o chan son estes territorios, estes outros xeitos de facer. O proxecto que vos presento hoxe, Confluencias, que por iso estou facendo así un pouco deste marco, non? Parte do Laboratorio Mutante, que é unha das nosas vías de expansión, de colaboración, de tecido como máis potente dentro da entidade. É un espazo que nós decimos que é físico, simbólico, pero sobre todo experimental e teórico, non? No que nos dedicamos a investigar un pouco como interseccionan os corpos coas ruralidades, como interseccionan tamén desde a cultura comunitaria, non? De que xeito este feito de atoparnos, de facer, de sudar xuntas, de pensar un pouco os lugares que habitamos, nos permite tamén fabular e nos permite tamén imaginarnos que a narrativa que nos está dominando un pouco, non? Pode ser distinta ou podemos imaginar outros xeitos de facer nos espazos habitados.
Logo, desde este marco, o que facemos é como mudar ese ángulo das propostas, non? Como intentar buscar eses valeiros que non se están a contar, e traballanse en 3 liñas, que antes nomeaba Alberto como dentro deses dereitos culturais case moi similares, pero as nosas son memoria, cultura e escola. En este caso, confluencias intersecciona entre as 3. Esas liñas de traballo non son compartimentos estanco, a cultura non se pode entender segmentada, ni moito menos fraccionada, non? Senón que máis ben compra analizada desde diferentes dimensións ou traballar desde, bueno, desde diferentes enfoques ou puntos de vista que teñen que estar nun común tamén. Confluencias, esta patiña dentro do laboratorio o que nos permite precisamente é dicir, vale, hai unha narrativa que nos di que a poboación está vivindo de costas ao territorio, pero de que xeito os propios elementos naturais do territorio permítenos reconectar coa cultura que se perdeu ou coa cultura que non está tan viva ou tan avivada que forma parte desa cultura comunitaria. Sí, 2 minutillos, sí, podíamos. E a idea en Confluencias o que se explora é a relación cos corpos de auga. Non? Na primeira edición que se fixo foi alrededor do río Sil, explorando como esa cultura fluvial, as narrativas perdidas, como todo aquel outro que xa non está, pero que está aí, a carón do río. Entón, como virar a proposta. Esta pasada anualidade, que aínda non rematamos este proxecto, que se fixo foi subir augas arriba no Sil e comprender como é un río que conta con 14 encoros e de que xeito tamén, non? Como esa creación de láminas acaban matando tamén unha identidade colectiva, un sentimento de pertenza, sobre todo un arraigo e un traballo cara a outras culturas comunitarias. Isto sempre o facemos con independencia da proposta de confluencias que sexa, non traballando a partir de tres partes, que son estes símbolos comuns e a práctica. O símbolo, precisamente por todo isto que vos digo, non, de entender que a través da cultura comunitaria, do atoparse, do facer, validas unha experiencia que nos fala precisamente pois diso, de identidade, de tocarnos, de vincularse a un lugar e de construir outras ideas. Os comuns necesitamos atoparnos, necesitamos poñer os corpos e necesitamos validar tamén as experiencias das propias comunidades, porque nós non somos expertas en nada. Por moi expertas que sexamos, hai persoas e corpos que sujetan eses territorios e que lle dan sentido. E naide sabe máis da súa vida que as propias persoas que a viven. Despois, por outro lado, a idea de practicar, non? De entender que porque, pois iso, porque raigadas echa un pobo de 30 persoas, eu tamén podo facer unha proposta de cultura contemporánea, tamén pode haber danza, tamén se pode crear e, sobre todo, a miña avoa tamén pode participar deses eventos, non? Como unha cuestión de dereitos. Isto como se aterra na práctica? Pois, sobre todo, a parte que comentaba tamén o Xío antes, non? Como dun proceso de investigación, de que as técnicas nos poñamos, que falemos, que fagamos, que mediemos, non? Entre todos os axentes que hai. A idea é xuntar a cidadanía, non crear laboratorios de escoita, tanto con infancias como interxeracionais, con persoas maiores, laboratorios únicamente de mulleres, laboratorios non que permitan as disidencias, que permitan aos outros corpos non narrados atopar unha narrativa que as defenda e atopar un xeito non de facer cultura comunitaria simplemente nesa escoita. E, por outro lado, un territorio non existe se non se fai, se non se practica, se non se pon en marcha, non? Entón, o que facemos é colaborar con certas artistas, con outras prácticas e intentar tamén que a partir desa canalización das artes máis contemporáneas, non? Pois como poden ser as derivas sonoras, as derivas, as exploracións sonoras, as creacións con cianotipia, das artes plásticas, é dicir, atopar outras linguaxes que lle permitan ás comunidades locais facendo cultura comunitaria validar o que están sentindo, validar os seus propios procesos, entendendo que non ten que ser algo contado, non? E vou rematando, estes son algúns dos resultados, que ao final é como máis alá de todo o proceso. Obviamente, o resultado para min, o tangible, ten que ser unha devolución comunitaria no que a comunidade participe, senón ao final non somos máis que extractivistas que vimos a facer cultura para e non cultura con. Non? A devolución ten que ser para as comunidades sempre. Parte disto, tedelo online, outra parte que pon 25-26, ainda estamos traballando niso, pero as outras están todas en aberto, podedes revisalas e demais. Non? Vou cun pequeno xa remato, se me deixa aquí Alberto. A idea é, por exemplo, non deste que estamos falando, non? De como a administración local se ten que implicar nisto. A min viñame moito á cabeza, digo, genial, non? Pero nos concellos nos que nos traballamos non hai técnicas. Nos concellos que desenvolvemos a práctica costa moito garantir outro tipo de dereitos e precisamente a cultura non é o que prima a hora de traballar. E, por exemplo, pois nunha nova activación deste proxecto que vos conto do Laboratorio Mutante, isto foi un WhatsApp que recibín do responsable da administración local á hora de contarlle o proxecto, de mandarlle un dossier, un portfolio, non? Como toda o amplio.
Non, como que hai pois, un certo medo ao cambio, unha subxectividade e verticalidade á hora de que propostas se fan, non? Un adapta os contidos porque isto non encaixa dentro da proposta cultural, é unha infravaloración de entender que os procesos de cultura comunitaria son procesos. Non é traer a panorama, non é, ou mellor tamén, pero refírame, non é só un momento puntual, senón que é un proceso que ten que estar vivo e habitado durante o tempo. Pero igual que vos contaba antes, que a narrativa hexemónica é unha, ou son varias, isto tamén é só unha narrativa. Ao final, Confluencias falanos da experiencia de que máis de 10 concellos apoiaron, non só económicamente, apoiar pois, con recursos, apoiar con saberes, apoiar con infraestructura, estiveron aí respaldando procesos comunitarios vivos, non? Entón, fronte a isto, nosa defensa constante é de entender que a cultura comunitaria é un ecosistema por si mesmo vivo, que as comunidades teñen moitos saberes que albergar e que fronte a todo isto do viva antes deses monolitos culturais e de programar para, o que precisa a cultura precisamente é comprender que hai corpos que sosteñen os saberes, que precisan ser escoitados e que precisan tamén ter a oportunidade de pensar que hai outros imaginarios e outras fabulacións posibles a partir da validación dos seus corpos e das súas propias experiencias. Perdón por este sprint final. Maravilla, moitísimas grazas, Tania, moitísimas grazas por esta presentación tan estimulante. Pois o segundo reto era traballar máis a participación, traballar máis para que a comunidade. Fálasenos moito ahora de levar a cultura ao rural. Non hai que levar a cultura ao rural, o rural sempre tuvo cultura, a cultura sempre estivo aí, a cultura fan as persoas, a cultura hai que mediala, hai que artellala, hai que facela, hai que garantila, hai que financiala, pero moitas veces xa está aí, están os procesos de memoria que cada vez están máis presentes, pero que temos que respetar. E os concellos teñen un gran reto que é non programar tanto, non xerar tanto entretemento e xerar máis procesos sociais, culturais, que nos fagan fortalecer a nosa propia cultura, que a ciudadanía entenda que a cultura, que eles son os protagonistas da súa propia cultura e que non son simples espectadores que van a ver un concerto ou unha obra de teatro. Bueno, continuamos en este nivel de estrés no que xa estamos así das presentacións rápidas. E terceiro reto, a saúde colectiva, así como temos... A ver, por favor. Así como temos grandes retos, como decía nesta grandilocuencia de la democracia, no momento no que estamos, dos dereitos culturais, dos dereitos sociais que cada vez están máis atacados, temos un terceiro grande reto tamén desde os concellos para ser importantes, para darlle resposta á ciudadanía aos problemas que temos, que é a saúde. Nos, desde o punto de vista da xuventude, o Concello de Boiro, ahora ven ao meu concello, podedes subir se queredes, Jaime Bello, técnico de xuventude, e María Outeiral, concelleira de Cultura. Desde o Concello de Boiro fai no ano 2000, do 2000 ao 2010, desenvolvemos un proxecto que se chamou Leña Verde, que foi moi exitoso, que se presentou nas 3 universidades galegas, na Universidade de Barcelona tamén, Granados, o presentamos, que se presentou no propio Parlamento de Galicia, un proceso que, a verdad, estou moi orgulloso del, no que fixemos locais de ensaio, biblioteca universitaria, sala de exposicións de arte xoven, no que fixemos 3 cooperativas, se impulsaron 3 cooperativas para que a rapazada pudera desenvolver profesionalmente as súas ansias creativas, porque en aquel momento era a creatividade o eixo. Decíamos que a creatividade podía ser un eixo de desenvolvemento para a mocidade. Eran os anos nos que no CEGAC había xente, os anos da arte contemporánea, os anos moi estéticos da creatividade, e nos focalizamos aqueles anos sobre a creatividade. Aquel proxecto rematou no 2010, durou 10 anos, pero hai moita xente alegremente que o vota de menos, entonces que votou de menos, non? Entonces o alcalde actual do Concello, do Grupo de María, díxome unha vez, e aquelo como non se recupera, que estaba moi ben e tal e cual. E entonces volvemos aos institutos un pouco para ver como estaba en aquel momento a tensión daquela chavalada da adolescencia, e o propio Xavier Campos fai uns poucos meses, nunha xuntanza que tuvemos en Corcubión, decíame el, pois aquelo estaba moi ben, por que non facedes agora outra vez cousas para a xuventude como daquela vez? E eu decía, pois mira, porque analizamos na última vez que nesta última rolda nos institutos analizamos que se daquela era moi importante promover a creatividade como factor de desenvolvemento da mocidade, hoxe é máis importante a saúde da mocidade, a saúde colectiva dos adolescentes, porque todos sabemos o que está pasando, e eu como pai de adolescentes teño bastante preocupación tamén persoal. Entonces, todos os, bueno, creo que sabedes, déficit de atención, TEAs, acosos, un montón de cousas que se están vendo cada vez máis nos institutos, e no que centra
hoxe, 20 anos despois, a nosa política de mocidade. Un proxecto que se chama Turbina, que nos van a presentar eles ahora, e no que o eixo é a saúde colectiva, atender con eles esa saúde, como se atopan os nosos mozos e mozas. Así que Jaime Bello e María Uteiral vos van a presentar esta iniciativa. Bueno, bos días a todos e a todas. Moitas gracias por invitarnos a participar hoxe en este encontro. A Alberto de Boiro decirlle que sempre me gusta chinchar un pouco, que en Boiro hai 6 técnicos de cultura, e que un porcentaje moi alto está no Concello de Boiro. Bromas aparte, nada, moitísimas gracias. Nos vimos presentar este proxecto que nos animou e nos invitou Alberto. Eu, como política, vou a falar moi brevemente de por que xurdiu, e Jaime Bello, que é o animador de rúa, esa peza clave de todo este proxecto, é o que vai explicar, e os propios rapaces nun vídeo pequeno que de saber que vos van a comentar o que significa para eles. Este proxecto nace dunha necesidade, por desgracia, dunha necesidade. Despois do Covid, ben, como saberedes moitísimos de vos, hubo un cambio, sobre todo no tema educativo, e vimos que había unha necesidade de axudar aos cativos do noso Concello porque os problemas de suicidio iban en aumento. Entón, nós non sabíamos moi ben como axudar, porque sabedes que en educación, eu daquela era concelleira tamén de educación, non temos ninguna competencia, pero non podíamos quedar parados. Entón, iniciamos un proxecto que se chama Proxecto Enclave, denominado así, donde buscamos a maneira de poder axudar aos cativos que nos estaban solicitando, aínda que dunha maneira moi limitada, diría eu, esa axuda tan precisa, non? E creamos ese proxecto, e desde ese proxecto que hai psicólogos, hai teatro para os CEIPs, onde se tratan as emocións. Bueno, é un proxecto bastante amplio que foi medrando desde aquel momento. Nace tamén o proxecto, a colaboración de buscar a maneira de chegar máis aos cativos de como podíamos, porque dende a administración é moi difícil chegar a xente nova, ou nós non nos víamos capacitados. E aí nos vimos co problema de a ver como chegamos para seguir axudándoos. E aí nace a figura de Jaime Bello e esta necesidade de poder chegar para ver como podíamos axudar, que é o animador de rúa. E de aí, educador de rúa, perdón, gracias. E aí, bueno, nos vimos nesa necesidade de ver como podíamos chegar a eles. E por aí naceu o proxecto Turbina, que é un proxecto que nós poñemos os medios, pero que é un proxecto da nosa mocidade, de onde eles programan, onde eles xestionan as súas necesidades e onde nós solamente somos o apoio institucional. Entón, eu quero xa calar e que ele explique todo isto, simplemente que para nós é un orgullo poder axudar desta maneira aos nosos cativos do noso Concello, aínda que sea dunha maneira moi minúscula. Así que moitísimas gracias. Bueno, pois nada, eu tamén agradecer ao Consello da Cultura Galega por estar aquí, a Alberto, que é o compi do despacho de abaixo, e a María tamén por apostar por este proxecto. Non me gustan nada as presentacións, é dicir, gustame estar sempre fora do foco, a verdade, pero, claro, eu creo que este proxecto sí que se debe presentar, se debe dar a coñecer e poñer en valor esa figura de educadores de rúa, que houve algún proxecto anterior, e, por desgracia, existen moi poucos lugares, incluso se buscamos documentación aquí en Galicia, pouco se fala da figura do educador de rúa, é algo super importante, porque a rúa é un axente socializador, e a rúa é onde atopamos a xente. Claro, gustaríame que estiveran aquí algúns dos rapaces, porque para min son eles os protagonistas, eu xa vos digo que gustame estar atrás, entón, a forma de traelo presentando, pois vai a poñer ahora un pequeno vídeo a Alberto, despois xa vos explico un pouquiño máis no tempo que quede, pero para darlle a voz aos verdadeiros protagonistas, trouxemos este vídeo do que fan e quenes son. Alberto, por favor, play. Si te dicen que no vale, alégrate porque no tiene precio. Si te dicen está fuera,
ya no tendrás que aguantar a los de dentro. Si te dicen se acabó, busca para ti otros finales. Si te dicen ya no eres el mismo, ellos serán siempre iguales. Si te dicen no estás a la altura, ponte tacones más a menudo. Si no te entienden cuando dudas, el que no duda si lo lleva crudo. Si te dicen que no cantes, canta y desafina más. Si te dicen no te quiero, di lo importante es participar. Y si te dicen quédate esta noche, quédate esa noche y la siguiente en mí, que en los mejores momentos nunca sabemos qué decir. Y si te dicen vete mañana, la maleta, dale un beso y ve feliz, que en los peores momentos no queda nada que decir. Está lloviendo, contéstale, solo chipea. Si te dicen cásate conmigo, amigo, y ahora tienes un problema. Si te dicen dónde te has metido, diles bajo el cielo azul. Si te dicen eres un borracho, entonces brinda tu salud. Y si te dicen quédate esta noche, quédate esa noche y la siguiente en mí, que en los mejores momentos nunca sabemos qué decir. Y si te dicen vete mañana, la maleta. Para mí Turbina son nuevos comienzos. Para min Turbina é a miña casa. Para min Turbina son experiencias. Para mí Turbina es comodidad. Para mí Turbina es reinserción y apoyo. Para mí Turbina es poder fallar sin miedo. Para mí Turbina es amistad. Para mí Turbina es oportunidad y salvación. Para mí Turbina é comprensión, comunicación, resolución de conflictos e sobre todo crecimiento personal. Para mí Turbina es una salida de problemas. Para mí Turbina es una familia. Para mí Turbina es confianza. Para mí Turbina es comodidad. Para mí Turbina es un sitio donde hemos creado una familia, nos hemos hecho que sea un sitio seguro para todos y comodidad, básicamente. Bueno, pois nada, era un pouquiño darlles a voz a estes rapaces, que en verdad son eles os que fan todo. Eu só axudei a que se xuntaran, a verdad. Ahora quero falar un pouquiño pois, do que facemos, porque sí que no vídeo móstrase esa parte vistosa que todo o mundo ve de fan cousas, hai grupo de xóvenes facendo historias, mira, fixeron un túnel do terror, aproveita a ciudadanía. Pero a verdad, o máis bonito, é o que máis me gusta de todo o traballo que desempeño no Concello, é esa parte invisible. Esa parte invisible donde rapaces que non teñen nada que ver que no instituto ou que os ves pola rúa e que ti dis nunca se xuntarían na vida, pois teñen un espazo onde xuntarse, onde compartir experiencias e onde pois tamén falar sen medo, é dicir, para min a xuventude é esa gran olvidada, é dicir, casi ninguén a traballa ou non saben como chegar ou non se traballa con ela. Como ben decía Tania, eu creo que sí que hai que traballar con, para e entre eles. Entón, eu teño esa oportunidade. Dentro desto, claro, cada un ten, pois, como cada un de nós, pois, temos unhas características. Dentro desto, pois, nos atopamos con que temos rapaces con vidas totalmente normalizadas, que é a minoría, e despois temos, pois, risco suicida, temos persoas que están transicionando, temos moitísimas problemáticas, ahora mismo que na xuventude, que non se están tratando. É dicir, un risco suicida ou un intento de suicidio vai ir a un centro médico, sí, ou igual o ingresan e a seguinte cita é dentro de 6 meses co psicólogo, pero vaite para a casa. Nese outro tempo, entón, claro, vexo aí unha problemática enorme, pois neste espazo donde é seguro, onde hai un grupo de iguais, traballamos dentro do grupo de iguais, entón, donde eu me sinto seguro, onde sí que teño un entorno onde podo ser eu mismo, podo me desenvolver, pois foi o que creamos, eu por eso estou super agradecido ao Concello por apostar por esta fórmula, porque normalmente, sí, programamos e que veñan. No, neste caso é traballar con eles. Entón, por eso queremos alzar, e por eso lle correxín que somos educadores de rúa,
creo que ese é o valor que temos que poñer. Ojalá de aquí saia algún concello que se vaya ca cabeza de que proxecto máis importante. Non vai por números. Ela tamén o decía, Tania, que necesitamos tempo. É dicir, isto non son fórmulas máxicas. É dicir, ahora mismo, pois, pasaron por Turbina nestes 5 anos, pois, ao redor de 150 rapaces do Concello de Boiro. Algúns non están participando, onte, pois, pola tarde tiven 6, na guarida, esta que crearon eles, que é o seu espazo. Con eses 6 traballase. Eles veñen cando poden, cando queren. Eu estou ali o tempo que faga falta, ali falamos, ali sacamos temas, ali preparamos, pois, actividades cando é, pero eu tamén defendo moito non facer nada a veces é facer moito. É dicir, porque os sobrecargamos de actividades e parece que temos na mente o de voulle facer esta actividade, voulle facer esta actividade. Non, vamos estar e falar. Que sale algo, vale, que non sale nada. Bueno, pois non pasa nada, estamos xuntos. Entón, claro, quero defender esa parte tamén de non caer no error de programar para a xuventude. Non, ás veces con só estar chega ben. Entón, nada, eu non sei canto me queda de tempo. Sí que, eso, vos invito a que poñades en marcha isto e non callades no error de que son números, sabes, porque 3, se deses 3, un sal adiante, sabes, o porcentaxe de éxito que temos nós, non se nos suicidou ninguén, sabes? As autolesións diminuíronse, pois o consumo de sustancias tamén se reduciu, as pantallas é increíble, porque a acampada que fan é dicir, preparan eles todos, non son este monitor animador de, sí, veña, vamos facer estas actividades. Non, o sinto, que vamos cociñar, vamos a preparar o menú e cociñamos entre todos. Eu aquí non son nin papá nin mamá de ninguén, son un máis. As actividades tamén as preparan eles, sigue medrando, ahora está outra vez en proceso de renovación, con novas incorporacións. Os vellos siguen aí, algún se vai abandonando, pero sempre colaboran. Entón, nada, invitar a todos a poñer en marcha esta forma de traballo, que eu vendo os resultados, sabes, inda que xa vos digo que son moi invisibles porque os sei eu, e os vivo eu, é algo maravilloso que creo que non podo compartilo, é dicir, creo que se me nota a emoción cando falo deles, pois nada, moitas gracias, nada, espero que vos gustara. Bueno, pois moitísimas grazas, compañeiro Jaime e María Concelleira. Están mirando de reollo aquí. E nada, un proxecto moi importante, como dixestes, a mí me parece que sí, que si sempre nos tuvemos que xuntar con outros departamentos municipais para desenvolver proxectos, cada vez nos teremos que xuntar máis con servizos sociais, ademais de con educación, porque o mundo está como está. Entonces, empezamos co reto dos dereitos culturais, un reto tamén moi grande para os concellos galegos, a traballar nesta nova visión das cousas, nesta nova bella, a veces, visión das cousas, pero que agora está moi de actualidade. Sí que faltaba está marchando ahora o Xío, sí que faltaba ese dereito á creación, eu tiño tamén aquí. Mirades se non atendemos o dereito á creación, que moitas veces nos concellos, entenderedesme, as que traballades nos concellos ou estades con cargos públicos, se programa moitas veces orquestas, todas as festas, por suposto, tributos, moitas das veces, e cada vez máis DJs. Se vos fijades, nin as orquestas, nin os tributos, nin os DJs teñen creación nova. Eu teño visto carteles de festas que organizan comisións, destas 3.000 comisións, e que non teñen nada de nova creación. Hai que atender un pouco a iso tamén, hai que darse conta de eso, sabes? De que se non apoiamos a creación, dentro de 10 anos non haberá nada que tributar, porque non teremos nova creación. Entonces, atender os dereitos culturais, atender a democracia conectada co tema da cultura comunitaria, do rural, de que a cultura as fan as persoas, de que as nosas aboas non só teñen dereitos, e que non teñen moitísimos saberes tamén que trasladar. Ese é o segundo reto que trasladamos. O tema da saúde como terceiro reto. A miña outra parte da presentación era de que eu sempre cito esta muller que é Margaret Thatcher, que nos anos 80 dixo non existe la sociedad, solo existen los individuos. Desde ese momento
a exaltación enorme do individuo, de la mejor versión de ti mismo, de si lo puedes soñar, lo puedes hacer, de tienes que estar estupenda, tienes que parecer guapísima, tienes que atender a tu familia, tienes que atender a tu trabajo, como decía a monologuista ese, tienes que atender ao marido e manter a chama do amor por encima, tienes que facer tantas cousas que ti como sujeto, como individual, eres o responsable de todo o que che suceda. A cultura comunitaria, precisamente, contra estes males sociais que pode generar ese exceso de individualismo, a cultura comunitaria é un antídoto moi bo. A cultura comunitaria genera redes de autoaxuda, genera dereitos colectivos, genera redes colectivas que nos poden axudar a levar a vida dunha forma mellor. Entonces, primeiro reto para os concellos, dereitos culturais. Segundo, como atender a cultura comunitaria. Terceiro, a saúde colectiva. E o cuarto reto é o territorio, como xa saleu aquí moi ben expresado varias veces. Bueno, non me quería olvidar de Belén Caballo, que está presente nin da Facultade de Educación Social, no sentido de que o que decía Jaime, de non só un proxecto, sino unha forma de traballar. A educación social desde sempre defendeu precisamente traballar a transformación ca cidadanía e non traballar tanto, non programar tanto. Os concellos moitas veces só programamos, nos excedemos programando moitas das veces. E o sistema vai tan rápido que está pensado para producir, consumir, programar, emitir e que venga un público e que sea consumidor. Salirse un pouco desa roda é revolucionario. Cuarto reto, o territorio. Se queredes que vos diga a verdad, a idea desta xornada saleu no ano 2022 na programación do concerto que fixemos en Boiro de Bayuca, acordaste María, programamos a Bayuca no Pazo de Goiáns. Para min, claro, que yo era lo más, programar a Bayuca no Pazo de Goiáns, la modernidade, a identidade galega, o patrimonio, todo xunto, era increíble. Que pasou no ano 2022, Xoán? Que ardeu a Serra do Barbanza nunha sola noite, de punta a punta, desde Iroite hasta a Curota. Mentre nós estábamos vendo a Bayuca, programando a Bayuca e entretendo a xente para que vinara ao escenario mirando a Bayuca, toda a Serra do Barbanza estaba ardendo en ese momento nas nosas costas. E nós estábamos poñendo como institución a atención nun concerto, en vez de darlle a volta ás cabezas da xente e poñer a atención en aquilo tan gravísimo que nos estaba sucedendo. Como dixen antes, toda esta xornada gira ao redor de preguntarnos se estamos dando respostas desde a cultura aos problemas que nos pasan. O lume é un problema que nos pasa todos os anos, recurrentemente, polo que sea, no noso país. Entonces, daquela xornada que lle dixen a Xoán Evans, unha persona para min moi admirada, que convido... Non, espera, Xoán, espera antes. Xurdeu un pouco a idea deste encontro. Mentres nos programamos, el mundo se desmorona. Mentres caen as bombas, nos programamos. Mentres o monte arde, nos programamos. Mentres os rapaces se suicidan, nos programamos cultura. Non sería cuestión de pararse un momento a pensar que temos que facer ou como temos que replantexar o traballo. Deixo a pregunta no aire. Como decía, o territorio é outro gran reto. Que pasa co medio ambiente, que pasa co lume, pero non só con eso, sino que pasa co territorio. O Consello de Cultura atreveuse, fai uns meses, ou fai un tempo, a emitir un informe que foi revolucionario, que para min foi o mellor que fixo o Consello de Cultura nos últimos anos, que foi o informe Altri, un informe que escoceu moitísimo, claro, porque en aquel momento, ahora parece que pode continuar, ahora non lo van a explicar, unha batalla que foi ganada parcialmente, un problema moi importante para o territorio e para o conxunto do noso país. Pois cando o Consello de Cultura emite ese informe Altri, hai quen di que fai o Consello de Cultura, unha entidade cultural, emitindo un informe sobre un problema ou sobre un tema que é económico. O sea, puxos en duda de se o territorio, a paisaxe, as formas de vida tradicionais son ou non cultura. Puxos en duda unha obviedade tan grande como esta, pois sí que se fixo. Precisamente nesta última parte, da primeira parte das presentacións, do reto do territorio, do reto do medio ambiente, do reto de que sigamos tendo medio donde vivir e donde crear e donde programar cultura, convidamos a Xoán Evans, de Monte Escola e da... Si pode subir igualmente. E da Comunidade de Montes de Froxán, que para min, como digo, é unha persona admirable e admirada, pero antes temos unha sorpresa, porque antes de Xoán quixemos convidar a plataforma Ulloa Viva, para que pediría un enorme aplauso, que están aquí presentes e que nos van a falar antes tamén, que son grandes defensores de todo o que foi a loita de Altri. Así que tes 5 minutos para respondernos si a paisaxe, si as formas de vida da Ulloa e de as rías da Arousa e de todo o noso país é cultura ou non é cultura. O sea, unha tesis doctoral en 5 minutos, non? Sí.
Bueno, pero como é que moitas cousas que dixestes aquí xa me induciron a varias cousas, vou a cambiar totalmente o que iba a decir. Entón, vou ir un poquinho máis a que sintamos, vale? Primeiro de todo, sí que quería agradecer á Consello da Cultura Galega por convidarnos, porque realmente a primeira institución pública que quixo darnos luz e explicarnos á cidadanía e aos aldeáns, porque eu falo de aldeáns, da xente que vive na aldea, o ruralismo non me gusta nada. Porque o primeiro que pedimos é que o Goberno da Xunta nos explicara que nos estaba ponendo ali e en ningún momento quixo. Entón, quero darles gracias ao Consello da Cultura Galega porque este estudo foi o principio da doblaxe. Así que, por favor, pido un aplauso grande para esta institución porque é increíble o que fixestes e para nós foi moi importante. Dito isto, vou falar desde o micro xa, vale? Vou a cantar unha canción, non sei, igual a conoces, empeza así. Pam pam param pam pam pararam pam pam param pam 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 para bara bara. A gente a conoce? Ninguén a conoce? Ah, vale, bueno, isto é Pontareas. Mirade, por que canto isto? Vou vos falar como empezou o movimento da plataforma, vale? E vou falar concretamente do movimento cando empezou no Concello de Santiso, porque é onde eu son e é onde eu vivín, vale? Vou falar concretamente dunha banda, da banda de Bisantoña. A banda de Bisantoña é unha banda que leva 150 anos desde o ano 1877 sin parar nunca, vale? Facendo colectivo, facendo cultura, e facendo paisaxe, porque a paisaxe moitas veces pensamos que é aquela fraja ou aquel... E a paisaxe non só é o que vemos, senón a paisaxe, a paisanaxe é un constructo social. E esta loita empezou precisamente nestes tecidos sociais. Vale? Concretamente en Bisantoña e concretamente en Santiso, nos tiñamos claros que o noso territorio, o lugar onde nos vivimos, é vivo. E é vivo non por nada en particular, senón é vivo porque hai teceduría, porque hai tecido social e porque hai tecido cultural. E o tecido social e o tecido cultural non ven dado de nada, ven dado da iniciativa dos seus habitantes, vale? Que se organizan de multitudes de formas. Neste caso, o que fixo a banda, por exemplo, eu fun o presidente desa banda naquele momento, o que fixo a banda foi animar a xente que tiña medo de falar e de expresar a súa opinión política ou de querer saber, animar a que a xente poidera ter un sitio onde falar. Esa cosa que agora é tan complicada ou tan controversial como que se dé a política nas organizacións, como non a política, non, a política sí. A política é o que queremos ser, é o que queremos facer, e o que queremos a onde queremos chegar. E que se dé aí un debate é importantísimo. E isto é o inicio da plataforma Ulloa Viva. Este é o inicio da plataforma Ulloa Viva. Neste caso está a banda, pero aí falouse en diferentes organizacións sociais. Eu falo desde unha parroquia, antes emocionoume moito a tua intervención, porque é que se parece moito o que levamos facendo na miña parroquia toda a vida, non? Saber que se queremos unha parroquia viva, como aldeáns temos que ser activos e decidir, e non só decidir, senón facer que a nosa parroquia sexa o que nos queiramos. E iso pasa principalmente pola cidadanía activa. Entón, por que foi un éxito a plataforma Ulloa Viva? Pois basicamente porque ese tecido existe. Non veu da nada. Ese tecido existe. Ese tecido existe, é un tecido de xentes que saben como queren que sea o seu país, como queren que sea a súa aldea, como queren que sea a súa parroquia, que valoran e saben que non vivimos nun lugar deprimido, senón que vivimos nun lugar que ten unha serie de recursos importantísimos, vale? E que, polo tanto, a quere defender. E a quere defender a todo tren.
E, además, non negamos o progreso, nos creemos o progreso e creemos no progreso na nosa terra. Pero o progreso non pasa por privatizar os recursos, pasa por socializar. E iso ven, precisamente, da cultura. A cultura é o que fai, podemos poner aquí superfilosóficos queredes, a cultura é o que fai que o individuo sexa libre e tal cual, pero realmente a cultura o que fai é que haxa vida colectiva e que haxa tecedoría social e que realmente, eu creo, e digo como músico, o que creo que a cultura debe facer individuos felices nunha colectividade que funciona. E creo que estamos en bo camiño. Creo que precisamente o mundo rural, o mundo da aldea, isto sigo facendo por necesidade. Porque unha parte das cousas que me pideu Alberto de falar, que como os concellos debían de estar aí, eu creo que os concellos, e concretamente o Concello de Santiso, é un concello que estuvo desde o primeiro nesta loita, é que eses tecidos que existen, que sigan tendo un niño e unha facilidade para que isto siga evidente. E teñeno claro, porque é o que fai que, ore, que poidamos seguir vivos, que poidamos seguir facendo e que podamos tener. E hai unha cousa moi importante que quero decir. Eu son dunha aldea, e agora vou falar de paisaxe, xa o deixo, vale? Eu son dunha aldea que se chama Bolocar de Baixo. Nesa aldea, prácticamente o 90% das terras están debaixo do encordo de Porto de Mouros, vale? Entonces, eu teño claro, moi claro e moi clarísimo que é a paisaxe. A paisaxe é un construto cultural, un construto social de afecto e de identidade que nos utilizamos, evidentemente, para activar a xente, para que a xente defenda o que considere que debe defender. A paisaxe do que sería o meu avó, para o meu avó, ese mar de auga interior foi unha traxedia increíble. E, de feito, desarraigou a miña familia. A miña xuventude vivina na Coruña. Basicamente por isto. Pero, por exemplo, para min e para moita xente, xa concretamente ribeireños de Santiso, da Colada e das Cruces, o seu paisaxe, a súa paisaxe, ese mar interior. Ese mar interior, para min, afectivamente, non é a mesma paisaxe que a do meu avó. E iso creo que é interesante, e creo que é unha reflexión que tamén temos de sacar, porque moitas veces pensamos que a paisaxe é algo que debemos todos compartir, non. É unha cuestión cultural e identitaria, e que, evidentemente, debemos de utilizar, vale? Como podría estar aquí horas e horas dicindo cousas, podo estar horas e horas. Nada, simplemente quero rematar esta intervención dándovos as gracias pola atención que estades tendo, vexo moita xente asentindo, e nada, que as cousas deféndense desde o activismo e desde o colectivo. Así que vamos a gañar, ainda non está rematado de todo, temos que conseguir que o proceso administrativo se denegado, vale? Pero, señores, isto gañámolo como país e gañámolo ca cidadanía activa, como se teñen que ganar as cousas, vale? Al trinón e a seguir. E quixemos traer unha loita que se gañou en parte aí fora, nesa praza, na rúa, quixémola traer hoxe tamén adentro da institución, nos parecía importante. E con vos xa, Xoán Evans, de Montescola, da Comunidade de Montes de Froxán, que ten 10 minutiños para chegarnos ao descanso. Moi ben, pois antes de máis agradecer a Alberto Arroutada de convidarmos xa aquí, tamén todo o esforzo do Consello e da Comisión de organizar esta xornada. Ben, Alberto insistiu moito en que puxera fotos, non? Entón, eu atendín o que me mandaxe. Non sei se se ve ben, pero queríamos preguntar o que estades vendo aí. É Froxán, que está en unha aldea no Consello de Lousame, e que vedes? Que vos di esta imaxe? Vemos moito calito, non? Entón, temos unha paisaxe de monoculturas florestais, temos á direita, é a vosa direita, tedes unha zona, non se aprecia moi ben aí, é unha zona de
de eucalipto, que é o resultado dun lume que houve en 2006, que chegou prácticamente ás casas. E na outra parte tedes unha zona con monocultura de piñeiro. Froxán cambiou moito. É unha aldea de 6 casas, e somos 20 persoas na aldea. Eu tamén vos quero dicir que cando vexo esta imaxe, eu tamén vexo isto, non? É unha paisaxe humanizada, é unha paisaxe que ten nomes que teñen séculos, e estes nomes de cada pedra, de cada encosta, reflite unha interacción profunda entre a xente de Froxán e o seu territorio. O que pasa é que esta interacción foi mudando. Aquí tedes unha fotografía de 2016, poucos días despois, ou no día despois dun lume que aconteceu 1 de maio de 2016. No fondo está Boiro, non sei se apreces, me está ali naquela esquina de arriba, por ali xa é Boiro. E vedes que o que ardeu foi unha zona que tiña eucalipto, unha zona abandonada, e ardeu, entre outros moitos motivos, o primeiro porque lle prenderon lume, non? E prenderonlle lume porque o lume continúa sendo ás veces un instrumento de terror. O lume aterrorízanos, sobre todo neses días de verán de Nordés, e neste caso foi posto a propósito no contexto dun conflito ambiental entre a nosa comunidade e unha mina. Pero tamén ardeu porque ese vínculo que durante séculos deu estes nomes a todo ese territorio, ese vínculo perdeuse. Hoxe estamos falando de direitos culturais, falaba Alberto que ainda é un conceito un pouco ás veces difuso. Eu, para complicalo un pouco máis, quero falar de direitos bioculturais, e quero falar de como no territorio non entendemos o direito á cultura sen ese territorio, non? E o que iso implica en termos de xusticia social e de xusticia ambiental, como falaba Tania, como tamén falaban as compañeiras da loita contra a altre, como ese vínculo está aí e é importantísimo. Entón, o noso desafío é como reconectar un lugar como o noso e tantos outros con o seu territorio, precisamente para cousas como este incendio ou esa experiencia que tivestedes en Boiro en 2022 non acontezan. E quería explicar isto tamén en termos de contexto, non? Porque, por exemplo, o que aquí falta é cultura. Fai 40 anos na Galiza había máis entre 20.000 e 30.000 bestas, entón determinados hábitats, que estamos falando tamén estes anos, aprobouse o Regulamento Europeo de Restauración da Natureza, falase moito máis da degradación dos ecosistemas, hábitats como as turbeiras altas, como os queirugais húmidos, que é o que isto foi tamén no tempo no que se lle puxeu nome a este territorio. Iso xa non é precisamente porque desapareceron esas actividades tradicionais, poderíamos, pensando no Caurel ou noutras zonas de interior nos Soutos, son paisaxes bioculturais, onde a persistencia de determinados hábitats e ecosistemas é directamente interdependente das prácticas culturais que as comunidades facemos sobre o territorio. Entón, despois deste lume, isto foi un pouco detonante que nos levou a pensar que tiñamos que facer algo, non podíamos seguir así. En 2017 comezamos recuperando dous conceitos locais fortes, un é o da roga, como lle chamamos na nosa zona, o chamamento ao traballo comunitario, ao traballo colectivo, e o outro é o da albaroque, que é a festa que se fai ao acabar eses traballos. Isto é unha fotografía de 2017, logo de eliminar eucalipto nunha zona de bosque de ribeira, e aquí estamos, foi unha das primeiras convocatorias. Aí apareceu o xérmolo do que a camisola di, as brigadas deseucaliptizadoras, que formalmente convocáronse por primeira vez en abril de 2018, xusto tamén depois desa baja de lumes que houbera sobre todo afectando Pontevedra, e que pasou de ter 40 persoas brigadistas participando na primeira convocatoria a hoxe sermos máis de 1.400, tendo 2-3 convocatorias por mes. En Boiro vámonos inaugurar en maio, en Sespón, entón estamos tamén aí desexando chegar. Entón, como achegamos, como recuperamos ese vínculo de comunidade e territorio, que é un pouco o foco, o que nos move, a Montescola. Isto vímolo facendo durante xa algún tempo a través de distintas iniciativas. Un é a do voluntariado ambiental, que é algo que continuamos a facer e nos move moito, e move moita xente cada vez máis.
Outra é devolver ou colocar as comunidades tamén nos centros educativos. Temos no país moitas escolas que están directamente sobre o monte veciñal, tamén porque era terreno facilmente, ás veces, que os consellos podían apropiarse deles, entón, por sorte, moitas escolas están en monte veciñal ou no que no seu día foi monte veciñal, mas non existe ese vínculo. Na maior parte das casas o que hai por fora non se coñece a historia dese territorio e non se fai un esforzo por construir ese vínculo. Nos estamos tentando facilitar iso, unha das formas é a través de distintos materiais, estes son materiais sobre todo dun proxecto que chamamos Escolas Abertas e con Fume, que precisamente busca reconectar centros educativos, comunidade educativa, con esas comunidades de monte xestoras do territorio que hai por volta. Lanzamos en 2025 tamén uns materiais, tanto para o profesorado, como tamén uns cadernos pensados tanto para ensino primario como secundario, e ten funcionado moi ben. Isto tamén é unha experiencia que precisamente se constrói sobre un proxecto en Tarajoña, en Rianxo, onde unha desas escolas que están metidas no medio do monte decidiu meter as cabras, as cabuxas no patio, e daí empezou unha pequena revolución a de Fousas do Monte, e daí tentamos un pouco aprender e sistematizar esa aproximación para poder levala a outros centros. Cando foi isto? 1 de marzo, fai un par de fin de semanas, ainda fixemos tamén en Froxán unha desas actividades de voluntariado en familia, xuntamos en Froxán 120 persoas para entender o territorio, para reconectarse co territorio e tamén para contribuir, neste caso foi plantando especies nativas nunha zona na que xusto a comunidade eliminara o eucalipto unhas semanas antes. Tamén vos falaba antes un pouquiño das minas, e iso para nós tamén é moi importante, entender a historia dos nosos territorios e visibilizar eses conflitos que é un pouco o esencial da xustiza ambiental, digamos, crear as ferramentas para que nos territorios nos poidamos defender frente a proxectos depredadores, frente a proxectos destructivos que se impoñen desde o exterior, e o noso grande conflito, que hoxe xa non se fala tanto dele, era o dunha mina. En ese sentido, ás veces acontecen nos movimentos sociais que sempre estamos atendendo o urxente, iso fai que deixemos de lado o importante, estamos cos frentes judiciais, cas alegacións, cos escritos, e esquecémonos de que ás veces estes tamén son procesos a longo prazo e que precisan construir esa cidadanía ambiental activa. Entón, moitos do traballo que tamén fixemos foi por volta de criar recursos materiais, de teatro, de contos, historias, formas de achegar esta realidade a distintas audiencias. E outro proxecto que xa tamén, moi ben, estou acabando, nos fai moitísima ilusión é dar visibilidade ao enorme traballo que se fai desde as comunidades. Falaba Alberto desas 3.000 comunidades de monte, son un laboratorio de democracia, son un laboratorio de solucións ante problemas diversos, mas moitas veces tamén comuns desde a base, e que son solucións e boas prácticas que por veces non se coñecen fora das propias comunidades e ás veces mesmo nen nas propias comunidades, onde hai, digamos, moita xente que vive de costas ás comunidades de montes en cuxos territorios vivos. Aí, o ano pasado, tamén publicamos o Atlas de Áreas Conservadas por Comunidades Locais, é un atlas que sai dunha rede de áreas conservadas por comunidades locais, que hoxe ten quase 100 comunidades de montes que xeren 40.000 hectáreas, non chegamos aínda ás 3.000, que xeren un cuarto do territorio, mas no Atlas tedes 33 casos documentados de experiencias concretas de comunidades que a través da súa xestión conseguen eses resultados positivos, sobre todo en termos de conservación, que é o foco deste proxecto, mas realmente tamén moitas destas comunidades máis activas tamén o son en termos de cultura no sentido máis amplo. E xa para finalizar, tres resultados que tamén mostran un pouco o traballo, e como se captura ese traballo, como se socializa, como se dá visibilidade. Alboroque é unha curta documental de Sabrina, unha persoa tamén con raíces galegas, mas que está na emigración en Suiza, fixe un traballo estupendo dando visibilidade ao esforzo dunha comunidade en Lentille, en Senlle, por abordar o problema da acacia no Ribeiro. Outro é Os Sueños que Compartimos, que se vai estrear
aquí na península nos próximos meses é que se fixo a raíz dese escuadrón zapatista, non? Que veu fai uns anos e un pouco poñendo en común as loitas en México e na Europa, neste caso o problema dos incendios, dos lumes e dos monocultivos forestais na Galiza, e pois outro é recuperar o monte, de Rafa Xaneiro, que tamén conta un pouco esa historia das brigadas como proxecto. E logo, só, nada, pasar moi por alto, este é un proxecto, a nosa primeira experiencia de xuntar creación artística, pesquisa e defensa do territorio, foi un proxecto un pouco no que fomos da man da Fundación Ría, e quero convidarvos tamén a un evento que temos o 28 de marzo, que tamén nos inauguramos nunha colaboración co Museo Thyssen, e no que, aparte de poñer a xente a traballar, que é o que máis lle gusta a xente, o que máis nos gusta a nós, queremos discutir o conceito de florestanía, unha forma de cidadanía distinta, desde o rural, desde os territorios, e que combinen o facer con, digamos, unha nova forma de relacionarnos con eses territorios. Entón, convido-vos, podesvos inscrever, vai haber roga, vai haber albaroque e depois todo o que veña detrás, entón estades convidadas e só agradecervos outra vez polo convite. Non hai cousa máis bonita que cumplir os tempos das xornadas. Vamos 4 minutos por encima, temos media hora de descanso. Puxemos encima da mesa 4 retos fundamentais, moitos retos e unha dúda fundamental que os cubre a todos, que é que facemos desde a cultura para darlle resposta á cidadanía, que facemos para ter unha vida mellor, que ao final é o resume de todo, non? E se estamos dando respostas ou só estamos programando. Hai que programar tamén, pero non só programar. A ver se estou aquí demonizando un pouco este verbo programar. Entón, o dito, despois de poñer todos estes retos encima da mesa, que fixemos? Que na segunda parte da xornada, despois desta media hora de descanso, chamamos a unha muller, que é a Adela Vázquez, como non podía ser de outra forma, para que nos dé as ferramentas que podemos utilizar para abordar estes retos. En media hora vémonos e vamos con esas ferramentas, vale?
Escoitaseme por aquí. Boas, boas. Bueno, benvidas, benvidos de novo, despois desta descanso que agardo que fora presto para todas. E seguimos, pois, ca segunda parte desta xornada que vai a estar dedicada, como ben se introducía previamente Alberto, a, bueno, coñecer un pouquiño que ferramentas poden ser útiles realmente servirnos, ¿no?, de maneira práctica para o traballo municipal. E, bueno, un reto, como que era o prentexamento deste primeira mesa inicial na mañá, que para min, obviamente, eu non son... Bueno, decía, como parece que teño unha labor de traer a miña propia caixa e como se este manual fora unha caixa que tiña feito eu, que non é así. Concretamente, bueno, eu chamome Adela Vázquez, antes de nada. Estou moi agradecida por este convite a poder moderar esta mesa con persoas que van a compartir experiencias moi valiosas como son Maruxa, Marcos, Manuel e Iván, Demetrio e Manuel, que despois vou a comezar as súas presentacións. E estou moi agradecida por este convite ao Consello da Cultura e a todas as persoas que están facendo posible coa seu traballo, a súa labor, non só estas jornadas, sino todo o que implica pois facer cultura, non? E tamén presentarvos mínimamente de porque estou aquí convidada como coautora dun manual que se presentou a semana pasada na Coruña en rolda de prensa xunto con Xavier Campos e que é un manual para políticas culturais locais que contén 6 fases e 25 accións e tamén 5 actividades prácticas para fortalecer a cultura. Un título se ven certamente ideal, non? Que poderíamos pensar que é case unha utopía, pero como xa moitas de nós e moitos de nós sabemos, estamos a exercer na praxe este, digamos, cometido que ten este manual. E hoxe pola mañá xa vimos exemplos claros dende diferentes concellos e territorios da Galiza que están a levar a praxe, que están realmente exercendo, non? Facendo posible que eses dereitos culturais aterren a terra concretamente desde ese ideal que moitas veces non é casi inalcanzable, o que parecerá concretamente pois un marco conceptual de principios dificilmente entendible, alcanzable e que probablemente non todas as persoas teñen posibilidade de exercer. Por tanto, bueno, non vou a presentar o manual, pero sí que me gustaría, bueno, xa tedes os exemplares convosco, espero que todas e todos teñades un exemplar e poidadelo levar con vos. Nos próximos meses vanse facer 3 presentacións e 2 obradoiros por parte da Deputación da Coruña, poderedes ir informándovos de cando serán e en que datas, e para poder tamén, se queredes, inscribirvos a eles, porque vai haber formularios de inscripción previa. En concreto, me gustaría profundar un poquinho ou simplemente mencionar que é unha guía que ten unha vocación práctica. A min gustoume un pouco chamala como un manual de peto e unha guía para a compañía, o que faga compañía. E iso implica tamén que me gusta pensar, ahora está como con este olor de libro novo, non? Bueno, ahora xa como que esta xa ten uns post-its que é un pouco a idea tamén de que poidamos comezar a utilizala, pero que remate non nun anaquel, sino que acabe completamente destrozada, non? Que sería un pouco o valor de uso que
que podería indicar que isto está funcionando, que é un pouco o obxectivo polo cal fixemos tamén esta guía. Especialmente está dirixida a persoal técnico, a responsables públicos e a xentes culturais, pero obviamente é unha guía que sirve para todas e todos e que se espera que todas as persoas que teñan a posibilidade de utilizala ou de achegarse a ela número xeito tamén interesado ou lector, poidan compartila con outros. E o que aquí hai dentro, que son ferramentas e pasos a seguir, se poidan facer sempre de maneira colaborativa. Esa é a base desta guía. Esta non é unha guía pensada dende un posicionamento individual, non? Si ben tamén é certo que para facer esta guía contamos co contraste de varias persoas, entre elas algunhas aquí presentes, como Alberto de Boiro, Iván García, Alba Enríquez, Natalia Balseiro, María Bella, que son persoas que teñen un amplo recorrido tamén no mundo da cultura e de exercer, facer a praxe non concreta, pero sí que me parece importante subliñar que os casos inspiradores que aquí aparecen, que consideramos como aprendizaxes pois que realmente son importantes visibilizar na Galiza e máis aló, tamén hai exemplos que son latinoamericanos ou outros exemplos que están en ámbito europeo, pero que sí me parece importante que este manual foi posible tamén grazas a todas as persoas que fan cultura e que están facendo esa vida social e que están facendo posible que isto tamén sexa unha realidade, non? Bueno, sin máis dilación, gustaríame convidarvos agora a escoitar aos participantes desta mesa. Vou ir presentando as intervencións de maneira intercalada e ao mesmo tempo que farei será ir nomeando algunhas das ferramentas que se recollen no manual que nos poden servir un pouco como lente, non, para escoitar o que se vai contar aquí. Non é algo que está preparado, decir, as persoas que veñen hoxe a falar non se convidan porque no manual exista realmente unha ferramenta que eles tiveran acollido como para poñer en práctica, pero obviamente se relaciona concretamente cos 4 eixos desta xornada, non? Falar do dereito a participar e do codecidir, da cultura e comunidade, a saúde colectiva e os cuidados e tamén da cuestión do territorio, non? Entón, vamos a comezar con Marcos Lorenzo e con Maruxa, sí, Suárez Cotelo. Bueno, Maruxa Suárez é concelleira en Carballo e en concreto na Concellería de Festas e de Cultura e Festas. E Marcos Lourenzo é xestor e consultor cultural, pois cunha amplia traxectoria profesional, entre outras cuestións, gustaríame resaltar que foi técnico de cultura do Concello de Ferrol e, de feito, no manual tamén se recolle como un caso inspirador o plan estratégico que fixechedes fai uns anos alá. E eles van a compartir, en concreto, o que foi o proceso desenvolvido no Concello de Carballo para definir os usos do novo auditorio. E se falamos de usos, e dun proceso de coparticipación e decisión conxunta coa comunidade, neste caso o territorio en Carballo. Está todo ben? Me parece importante resaltar que a primeira das fases deste manual é unha fase de diagnose que propón, en concreto, 3 ferramentas para facer unha diagnose da cultura no teu concello. Entre elas hai ferramentas como o coñecido DAFO, que probablemente todas vos coñezades, non? Facer un mapeo de oportunidades, ameazas. É unha ferramenta en concreto que me parece tamén moi interesante se vamos a falar de usos dun equipamento municipal, que é o mapeo colectivo. E que permite, de alguna maneira, de maneira colaborativa, a través dun mapa concreto dun territorio en contexto determinado e específico, poder, entre todas as persoas que estean alrededor dese mapa, poder definir eses usos. Poderíamos pensar agora, por exemplo, nun mapa futurista, porque todavía non existe como tal, dese novo auditorio, e que pasaría se ese mapa funciona de maneira itinerante
por todas as vilas e ruelas de Carballo se vai poñendo ese dispositivo en espazos públicos e as persoas poidan entre todas definir eses usos e pensar en eses usos. Non? Entón, bueno, sin máis, deixo paso a Marcos e a Maruxa primeiro. Bueno, pois, bo día, grazas a Adela pola presentación. Grazas ao Consello da Cultura por convidarme e por convidar a Marcos e por considerar que este proxecto participativo era digno de vir aquí e de expoñer. Xa facía moito tempo que non vía a Rosario, que últimamente ven moito por Carballo, tamén é un placer vela. E, bueno, vou falar da parte política, vale? Vou contextualizar un pouco o porqué deste proceso participativo e vou non facer casi en primeira persoa porque foi o que eu vivín. Entón, fixen unhas cuantas preguntas, vale? A primeira sería por que decidimos facer un novo espazo cultural? Pois en Carballo levamos anos, sabedes, apostando pola cultura, creo que somos recoñecidos a nivel galego como un dos concellos que mellor programa. Hai moitas das iniciativas que eu penso que están na vosa mente. A primeira delas, por suposto, é o Festival Internacional Outono de Teatro, que é o FIOT, que penso que todas e todos coñecedes, pero despois tamén temos o Carballo Interplay, temos o Rexenera Fest, o Primavera en Danza, temos a Praza dos Libros en xullo, temos Derrubando Muros, que é como o Rexenera, pero máis localista, temos un festival de contidos digitais que agora mesmo vai pola segunda edición, temos o Verán Cultural, bueno, temos actividade cultural por un tubo, como se di así coloquialmente, non? Pero tamén contamos con programación cultural que se fai dende as propias asociacións, tanto no centro de Carballo como nas distintas aldeas. Damoslle moitísima valor tamén a esa programación que é autoxestionada e todo isto non sería posible, evidentemente, sin dúas ferramentas, sin dúas cousas fundamentais. Por un lado, temos unha cidadanía que responde e participa superactivamente destas iniciativas culturais e despois temos un tecido asociativo superactivo. E precisamente ese dinamismo cultural foi o que nos levou a detectar que temos unha eiva e que nos faltanos espazo. O Auditorio da Cultura funciona espectacularmente, pero ten tres limitacións bastante importantes. Dúas refírense á estrutura do auditorio e a última é que Pazo da Cultura temos un só. A caixa escénica do auditorio do Pazo da Cultura é bastante limitada, entón nos últimos anos, sobre todo a Asociación Cultural Telón e a parte, que é a parte que organiza o FIOT, encontrouse co problema de querer traer espectáculos que non collían de ninguna maneira. Algúns sí que se podían adaptar, porque unha parte da escenografía sacábase, pero hai outros que non poden vir. Eu xa sei que a tendencia ahora mesmo é ao minimalismo, pero hai certo tipo de espectáculos que sí que necesitan espazo. Entón, esa sería o primeiro problema. E o segundo é que temos unha platea con 349 butacas. Eu creo que sabes ti mellor que a mí. Sinceramente, xa non me lembro. Bueno, creo que ou eran 349 ou 339. Moitas veces queda pequena. Pasa no FIOT, pasa en algunha programación municipal, pasa nos concertos do conservatorio, da banda, da Big Bang e demais que teñen moitísimo público, e despois tamén pasa nas actividades que programan as asociacións ou centros educativos. Entón, temos unha demanda que xa non cabe no espazo que temos. Ademais, esta necesidade viña recollida tamén na axenda urbana que temos en Carballo. Despois fixen unha segunda pregunta que ven medio contestada pola primeira, pero queríamos saber e ter certeza de que isto non só era unha percepción interna do Concello e da xente que utiliza o Pazo da Cultura, senón que era unha percepción da cidadanía. Entón, por isto chamamos a Marcos Lorenzo para que fose un proceso participativo pero externo, para que tampouco, bueno, pues que non houbera suspicacias nin dixeran, non, este xa preguntaron para que dixéramos que sí, non? Entonces, el despois vai explicar todo polo miúdo, pero neste proceso participativo, ademais dos políticos, tanto os que estamos no goberno como os da oposición, participaron técnicos municipais, participaron axentes culturais e cidadanía, usuaria dos espazos culturais e, sobre todo, a xente que utiliza día a día o Pazo da Cultura.
cultura, como pode ser a aula municipal de teatro, que ten moi claro tamén o que necesita e o que falta, ou os técnicos que nos levan o son e as luces, que tamén son parte moi importante. Entonces, o resultado foi bastante claro, que eu creo que no informe final de Marcos pon que máis do 70% das persoas consultadas consideraron que era necesario este novo auditorio. Pero o proceso serviunos tamén para algo moi interesante, e foi que, como digo, o manual, este novo, serviunos para facer unha diagnose da realidade cultural tamén que hai en Carballo, non? Entonces, que pasou? Pois pasou que nos temos que adaptar aos novos tempos. E a política cultural é precisamente iso, analizar a realidade cultural do noso concello, e para iso necesitamos contar cos axentes, mirar que espazos temos, que patrimonio e os recursos. Ese exercicio foi super útil porque ademais decatámonos de algo moi curioso, é que temos moitísimos espazos culturais e non toda a xente que é cidadá de Carballo coñece eses espazos culturais nin de que están dotados. Entón, hai cousas que nós ás veces damos por sabidas e que resulta que non fomos capaces de chegar á cidadanía nese punto. Entón, nós temos un Pazo da Cultura, pero tamén temos un fórum, temos as Escolas Sagra de Caldas, temos o Museo de Bergantiños, temos a parte superior do mercado, que agora tamén vai a sufrir unha actuación e vai a suplir outra das eivas que encontramos neste proceso, e temos 19 locais sociais nas parroquias. 18 están nas parroquias e un está en Carballo. E aquí tamén temos algo moi importante, e é que estes locais sociais, eu puxen moitos, pero non son moitos, son todos, están xestionados directamente polas asociacións culturais de Carballo. As asociacións culturais, as asociacións de veciños e as comisións de festas, que tamén me gustou moito que apareceran aí no libro, no manual, que hai que darlle o valor que teñen as comisións de festas porque fan unha labor de cohesión neste momento moi importante, porque, tamén sabemos todos que tendemos ao individualismo e ao TikTok e agora que casi quedamos todos na casa porque eu teño unha filla de 20 anos que non sae nin a cuarta parte que saía eu, non? E daquela, pois, claro, pois necesitamos espazos nos que se una todo. Entonces, na maioría dos casos, estes locais sociais, hai varias asociacións que teñen que convivir e que conviven perfectamente, que se organizan entre elas para o uso do espazo, e o que quere decir que, unha parte pequena xa temos cumplida, é que unha parte superimportante da vida cultural do municipio está xa nas mans do tecido asociativo. E isto para nós creo que é unha fortaleza. A ver se son capaz, porque ando por aquí un pouco perdida. Aquí. Vale. Como decía Xavier Campos aí no Limiar, que tamén me gustou moito, o papel das políticas culturais municipais non debería ser o sustituir o asociacionismo. Entón, nós estamos moitas veces empeñados en programar, e a veces programamos tanto que contraprogramamos as asociacións. Entón, hai veces que hai un acto no Pazo da Cultura, pero ás veces hai tamén un evento no local parroquial de Sofán. Entón, tens que escoller, non? E iso sí que o deberíamos de ter máis en conta. En vez de poñerlle a zancadilla, pois o que debemos é apoialo, recoñecelo e aprender a coordinarnos coas asociacións para non pisarnos. Agora ven a terceira pregunta, que sería como debería ser este novo espazo cultural. Entón, nós tiñamos unha idea moi clara, non queríamos que fose un edificio que só se abrira o día que hai un espectáculo, senón que queríamos facer un edificio que estuvera vivo todo o tempo, vale? E, por outra banda, non queríamos facer o concurso de arquitectura e facer un edificio e despois pensar o que íbamos a meter dentro. Entón, o que fixemos foi tamén, mediante o proceso participativo, pensar que é o que necesitamos e despois deseñalo a nosa maneira, non? E non cometer os erros do pasado que temos, por exemplo, no noso, para non ir máis longe, no noso Pazo da Cultura, que é que cando temos un concerto no auditorio, o piano e creo que son os timbais teñen que ir todo pola acera
porque non temos maneira de metelos directamente no auditorio, e daquela hai que afinalos cando chegan e hai que afinalos despois cando se devolven á súa aula. Entón, eso son cousas que están moi claras. Despois tiñamos outra cousa clarísima e que nos dixo, porque nós traballamos transversalmente, o concelleiro de obras, o noso concelleiro de obras, é que ten que ter tellado a 2 augas e as augas por fora, porque senón vai nos a chover dentro. Entón, como xa temos outros edificios nos que temos ese problema, neste non o queremos, non? Bueno, pois por iso pensamos nun equipamento con varios espazos, evidentemente un auditorio grande, con 700 butacas, unha caixa escénica ampla e ben dotada, despois unhas salas polivalentes, que foi tamén o que pediron as asociacións, unhas salas amplias, dotadas con espellos, dotadas con vestiarios, con almacenaxe, para poder facer as distintas actividades, para teatro, danza ou música, espazos de creación, e tamén unha zona para a mocidade, que penso que como en todos os concellos é a grande olvidada, bueno, menos no Concello de Boiro, que xa vexo que estades aí a tope. Entonces, hai algo aquí tamén que me une co manual, é que hai que escoitar a mocidade, non? Entonces, teño aí tamén o concelleiro de mocidade, que é Daniel Barreiro, e que foi ele o que pensou este espazo, non quere un espazo xa estruturado, senón que quere un espazo diáfano e que sexa a propia mocidade na que cada momento vaya pedindo o que necesita, vale? Que o vayan dotando de contido elas e eles mesmos e que o usen para o que necesiten. Porque sabemos tamén no Concello de Carballo, que cando programamos actividades para a adolescencia, van 2 e os que van obrigados. Entón, si diriximos moito, sabemos que non van a vir. A mocidade, evidentemente, tamén fai cultura, o que falábamos antes tamén, como solamente miremos para atrás e non sigamos co proceso creativo, quedaremos estancados no pasado, e daquela, nós, desde a nosa política cultural, o que queremos facer é acompañar esa creatividade, acompañala, pero non dirixila demasiado para que non desapareza, non? Xa estou acabando, vale? Bueno, a cuarta pregunta. Que outras eipas detectamos? Pois, por exemplo, no proceso participativo detectamos tamén que outra necesidade importante que viu a sociedade, porque nós temos tamén un tecido musical moi amplo, temos moitos grupos en Carballo, moitos grupos de música, e moitas veces queren facer un concerto e como non sexa verán e o poidas facer fora, non temos donde, porque non queren sentados, evidentemente, porque un concerto de rock sentado nunha cadeira, pois tuvo sentido no momento da pandemia, pero non ten sentido, non? E daquela, agora vamos a intentar que a parte de arriba do mercado, pois, ademais de nunha sala polivalente que se vai a empregar para moitas outras cousas, pois sirva tamén como unha sala de concertos para sobre 300 persoas, non? E así, pois tamén con isto quedaría cuberto. E a quinta pregunta, que pasa cos espazos que xa temos? Pois hai algo que tamén queremos deixar moi claro, é que non se trata de espir un santo para vestir outro, nin vestir un para despir outro, non? Entón, se o auditorio se move, outro dos espazos que se vai a mover vai a ser o conservatorio tamén, que agora mesmo está tamén no Pazo da Cultura e foise adaptando ás necesidades deles. Pero podendo facer este novo edificio, o que queremos é que xa este feito a súa medida. Falamos aí falou Marcos, co director do conservatorio e con outras persoas que teñen unhas características especiales e particulares que son para conservatorios. Entón, se o auditorio se move e se o conservatorio se move, que tamén é o mover o conservatorio para ali o que vai a conseguir que ese espazo non só se utilice os venres e os domingos cando programemos, senón que teña un uso diario, pois van a quedar espazos libres, por exemplo, no Pazo da Cultura. Entón, a eses espazos libres teremos que reorganizar para outro tipo de actividades culturais, para darlle máis espazo ás asociacións, para novos proxectos, vale? Entón, non estamos pensando solamente nun edificio novo, senón estamos pensando en reorganizar todo o ecosistema cultural de Carballo. A penúltima pregunta. Nada, acabo nun plis. Por que escollemos este lugar? Que ainda lle preguntaba outro día tamén ao concelleiro de mocidade, que ademais é xeógrafo, que non me ten ese barrio, e díxome que non o ten. Non ten. Entón, teremos que tirar aí de toponimia, microtoponimia e buscarlle, non? Entón,
A decisión de ubicalo aí tamén foi estratégica e é que é un espazo de Carballo, un barrio de Carballo que non ten moito movimento. É un espazo da vila pouco desenvolvida. Sí que ten o Instituto Parga Pondal preto, ten o centro de saúde, ten escolas infantís, pero non é zona de paso. Entonces aquí o que tamén vamos a facer é unha intervención activando barrios, xerando máis vida con este edificio e tamén crear novos espazos de encontro, máis zonas verdes e que sexa un sitio que pase a ser outra zona de Carballo a que a xente que irá ir, humanizar a contorna e que sexa atractivo chegar ali. E por último, teño aquí unha moi ambiciosa, pero rapidamente contestada, que é que cara onde quer ir Carballo coa súa política cultural. Entón, como decía Nati González, a deputada de Cultura ao principio do libro de todo, a cultura non é un complemento, senón que é un dereito. Ademais, está conectado con moitas cousas, como pode ser a educación, a igualdade, o medio ambiente, a saúde, a cohesión social. Se tuvera moito tempo, falaría moito, porque nós traballamos, xa digo, entre todas as concellerías. Nunca é unha concellería sola que fai as actividades, sempre vamos contando coas que son pertinentes e a cultura, como xa falamos tamén, non é só programación e forma comunidade e axuda á cohesión. E iso tamén se explica no manual. Para min é un manual moi práctico, ademais é supervisual, é moi TDA tamén, porque ten un montón de dibuixos, podes escribir, podes interaccionar con el. E entonces propón como pasar de programar actividades a crear comunidade e dereitos culturais. Daquela, nós o que queremos é, creemos que vamos no camiño, que estamos no termo medio, que non somos só programadores, nin mediadores solo, e o que intentamos é ser facilitadores para o tecido asociativo, para a creación cultural, para a participación da cidadanía. E por iso tamén traballaremos a futuro para unha ordenanza dos espazos, unha ordenanza e un sistema automatizado para a xestión deses espazos, para que non sexa complicado. Eu quero facer unha conferencia, pois para o fórum. Eu quero facer un espectáculo de danza, pois para o prazo ou para o auditorio. E como remate, porque non se trata só de facer novos equipamentos, senón utilizar tamén os que temos, decir que en Carballo temos algo moi valioso, que é un tecido cultural moi activo, un asociacionismo forte, unha cidadanía moi implicada na cultura, e como di Xurxo Souto, somos un pobo de artistas, e se Carballo medra culturalmente, pois terán que medrar os espazos tamén. E agora deixo-vos con Marcos Lorenzo. Gracias, Maruxa. 5 minutiños como moito, porque xa nos pasamos. Gracias. Tú, Marcos. Pode ser. Bueno, pois vou saltar algún dos contidos que tiña previstos. Nada, agradecer ao Consello o convite, en particular a Alberto de Boiro, que anda por aí. Lembrar a Xan Bouzada, que foi o que iniciou estas xornadas Cultura e Concellos, 4 edicións, baixo a súa dirección. Tamén agradecer a Adela a presentación, a coordinadora desta mesa, e en particular ao Concello de Carballo e a Maruxa pola confianza. Tamén lembrarme de Sergio Lago e de Maica Rodríguez Freire, que foron as compañeiras que cos que desenvolvimos este traballo. Salientar que eu creo que é un proxecto innovador, que é un proxecto mesmo pioneiro. Deben ser moi escasas as iniciativas en Galicia de poñer en marcha procesos participativos para definir os usos dun equipamento cultural. A mí se me ven á memoria o traballo que se fixo ca Cidade da Cultura en 2009, cando era conselleira Ángela Bugallo, e que fixemos desde a cooperativa Cidadanía, pero ata creo que naquela altura non desembocou nun programa de usos. O sea, eu creo que quedou como, se fixo un documento máis ou menos aglutinante das sensibilidades, das propostas, pero iso non se chegou a filtrar, a xerarquizar, non se convertiu nun programa. E a verdade é que ignoro se houve máis casos no país. Trasladar unha mensaxe que creo que está tamén no libro, no Manual de Políticas Culturais, que é a necesidade de planificar e a necesidade de avaliar as políticas culturais igual
que sucede cas políticas educativas, sanitarias ou industriais. Estamos falando de política, estamos falando de diñeiro público e a cultura tamén require dunha xestión rigurosa e dunha menor dose de improvisación e de ocurrencias. Aproveitando este foro, pois tamén mencionar unha das experiencias que aparecen no manual e digamos que tuven a fortuna de coordinar, de dirixir, que foi o Plan Estratégico da Cultura de Ferrol, que é o único municipio en Galicia que dispón dun documento destas características, un documento rector do que van a ser as prioridades de política cultural entre 2023 e 2028. Desafortunadamente non se chegou a implementar, pero é a primeira ocasión en que un municipio en Galicia, en Cataluña é moi habitual, os plans de acción cultural están moi presentes. Pero, en todo caso, animar, se hai aquí concelleiras, concelleiros, a que dean ese paso, a que intenten ordenar as ideas e ter unha folla de ruta a medio e longo prazo das prioridades en cultura nos seus concellos. Vale, decir que o proceso de participación que puxemos aquí en marcha partía de dous enfoques, principalmente a diagnose que se fixo foi integral da situación e das principais necesidades da cultura en Carballo, non foi unha diagnose específica sobre ese novo edificio, senón que entendíamos que había que coñecer toda a matriz de axentes e de recursos que había na zona e, polo tanto, xa o comentou Maruxa, a creación deste novo equipamento implicaba unha reformulación de todos os usos de todos os espazos e equipamentos culturais municipais. Entón, houve que pensar toda a cultura de Carballo no seu conxunto, non especificamente para un edificio. Fases e técnicas, pois fixemos, houve un análise documental, para que non estea informada, hai unha guía da Federación Española de Municipios e Provincias moi interesante, xa de hai bastantes anos, sobre como deben ser os equipamentos culturais municipais. Hai tamén un plan catalán de equipamentos culturais de 2010-2020. Empregamos moita outra bibliografía de Canarias, de Cataluña, sobre programas de usos de espazos culturais. Fixemos un mapeado dos equipamentos culturais de Carballo, fixemos unha análise comparativa con equipamentos culturais de referencia na contorna xeográfica, noutros lugares, fixemos xuntanzas de traballo con responsables políticos, tanto do equipo de goberno como dos grupos da oposición, 11 entrevistas con técnicos municipais, de cultura, de educación, etc. Trasladamos un cuestionario aos axentes culturais, a 100 e algo axentes culturais da zona, de todo tipo, artistas, librerías, toda clase de empresas, asociacións culturais, etc. E con toda esa información que se recolleron, tiñamos anotadas 619 ideas de diagnose e de proposta, con eso, filtrado despois por uns criterios técnicos e políticos de viabilidade económica, de sustentabilidade das propostas, de carácter innovador, etc. De amplitude, do perímetro de persoas beneficiadas por estes futuros usos, se fixo un documento final, non? Comentaba Maruxa, ese documento final agora se vai anexar, a un concurso de ideas arquitectónico, non, para que os arquitectos que se presenten teñan que inspirarse e basearse nese documento onde aparece definido, pois, toda clase de detalles, máis ou menos os metros cadrados que vai a ter a sala dedicada á mocidade, que vai a ter usos audiovisuais e, etcétera, non? Só vou a mostrar unha... Un minuto. Non, simplemente mostrar unha... Sí, dalle. Isto é todo o que quería... No, dalle, sí. Dalle. Aí, párate aí. Esta é unha ferramenta que máis ou menos que inventamos para traballar aquí e que me parece bastante útil casi para calquera administración pública que traballe en cultura. Que é unha matriz, chamámoslle matriz do ecosistema cultural, onde nas filas o que aparecen son as disciplinas artísticas e creativas, os sectores creativos tamén, diseño, artesanía, publicidade, videoxogo, etc., arquitectura, gastronomía, e nas columnas o que aparecen son as diferentes fases nos ciclos de vida dun proxecto cultural ou, de terminoloxía máis economicista, para chinchar un pouco a Alberto, serían a cadea de valor da cultura. E entón aí aparece desde a formación artística, a participación da cidade
cidadanía, a creación e a produción de eventos, a exhibición e o consumo, aparece a conservación do patrimonio e aparece tamén unha liña de traballo de calquera administración en cultura que é todo o que ten que ver co fomento do tecido cultural, tamén empresarial en cultura, incubadora de proxectos, asesoramento, financiamento, etc. Entón, é bastante útil porque podes ir vendo que se está facendo e onde estamos facendo moitas cousas e que cousas se están descuidando completamente e non se está facendo absolutamente nada. Non? A nos nos serviu moitísimo. Isto o empregamos incluso por cada un dos equipamentos, de que se fai en cada espazo. Se fai moito desto, se fai do outro, e nos permitiu ter unha visión de conxunto, unha piña de ocos, sobre todo, das carencias, non de que falta. E iso tamén nos serviu para debuxar, digamos, os usos dese futuro equipamento cultural. Moitísimas grazas por as vosas achegas maravillosas con respecto a este novo auditorio. E vamos a... Bueno, quisiera retomar, grazas Maruxa e Marcos, vou a dar paso a seguintes... Complicado acotar os tempos con un proxecto leonino como este e o que implica tamén non podemos falar de coparticipación e codecisión sen falar de comunidade. Agora vou a convidar a Manuel Costa e Iván García que veñen dende o Concello de Vedra e retomo tamén o que comentaba Maruxa sobre cando contaba cando fixeron a diagnose dos 19 locais sociais que teñen as parroquias do Concello e como tamén as asociacións formaron parte, obviamente, deste proceso participativo e comentaban cuestións que tiñan que ver coa petición de salas polivalentes, por exemplo. Hoxe, Iván e Manuel van a compartir experiencias que teñen que ver con outra das ferramentas que aparecen no manual que impulsa o asociacionismo. Parecerá algo como unha consigna casi imperativa, pero do que se trata máis que nada tamén é de ser conscientes do que supón no tecido asociativo nunha comunidade, nun territorio e que moitas veces totalmente en crise, como por non dicir que case unha crise perpetua no eido asociativo, coa forza de traballo de tantísimas persoas, non? E que moitas veces esas condicións nin están recoñecidas, nin están facilitadas. Entón, penso que a proposta que nos van a compartir das experiencias no Concello de Vedra vai a ser moi enriquecedora para poder vislumbrar tamén como se leva a práctica impulsar o asociacionismo e entender a comunidade como garante da cultura, que é un pouco que plantexan. Bueno, preséntose máis a Marcos Costa, que é tenente alcalde do Concello de Vedra. Manuel Costa. Perdón, Manuel Costa, disculpademe, e concelleiro de Educación e Turismo. Benvido, Manuel. E, a continuación, Iván García, que é técnico de Cultura do Concello e impulsa, onde fai moito tempo, proxectos socioculturais de desenvolvemento local e de dinamización asociativa. Benvidos. Bueno, bo día a todos e a todas. É un placer encontrarnos nestes espacios. Daré gracias ao Consello da Cultura por convidarnos, a Alberto e a todo o equipo deste grupo do Consello da Cultura Galega. E tamén agradecerlle a Manolo que fixera o esforzo de vir, porque hoxe o alcalde e a concelleira de Cultura non podían, ele é tenente de alcalde, e isto dalle sentido a esa parte política, ao facer a pedagogía política, que é co que quero rematar falando. E nada, veño falar de cultura e comunidade e imos falar da política cultural do Concello de Vedra, que non ten secretos, que nunha parte facemos todo o mundo, cando temos o caldo de cultivo podemos facer dunha maneira, cando o caldo é diferente, pois hai que artellalo de outra. Poño aí unha frase que di: a cultura dalle cohesión á comunidade garante a continuidade da cultura. Xa índonos a Vedra falamos dun concello pequeno, con 4.950 habitantes máis ou menos, 12 parroquias, 54 km de extensión, que ten unhas características propias de sí. Estamos aquí ao ladiño de Santiago e iso tamén condiciona unha forma de traballar. A política cultural do Concello de Vedra basease na cultura comunitaria. E por qué? Bueno, pois por esa idiosincrasia que ten Vedra,
que non é fácil de explicar. Por un lado, Vedra foi emigrante, emigrou a Bos Aires, desde Bos Aires a xente reunida alá en colectivos, eu creo que nos enseñou aquí as ferramentas para aquí xuntarnos e facer cousas, e daí empezou a ferver un movimento asociativo bastante potente. Logo tamén na Ulla é moi conocido todo o fenómeno musical e deportivo que hai. É dicir, Vedra pertence a ese territorio natural da Ulla e dentro de aí pois temos ese entroido da Ulla moi característico que fai xuntar a xente para celebralo a nivel parroquial, é un territorio de moitas festas, etc. etc. E logo está tamén o fenómeno do parroquialismo. Somos moi nosos da parroquia, pero moitas veces esa competencia sana dunha parroquia a outra tamén nos fai espabilar, desenvolvernos e avanzar, non? Isto dá lugar pois, a ese movimento asociativo, todas estas cuestións pois, son a orixe da realidade. Dese nos anos 90 hai que darlle personalidade xurídica a moitas cousas que estaban facendo máis de forma informal e avanzar. Esta cultura comunitaria, para que? Pois para fortalecer eses vínculos, construir máis identidade no propio Concello e, desde logo, impulsar transformacións. É dicir, se eu vexo que a Asociación de Veciños da parroquia do lado está mellorando o local social, pois eu na miña, pois teño tamén que facelo. Entón, hai que avanzar para facer esa transformación. Unha política cultural comunitaria que entendemos que nace desde abaixo, onde a veciñanza é a protagonista, onde é unha produción colectiva, e cando falamos que nace de abaixo, ao final estamos falando das comisións de festas, dos grupos de música tradicional, da xente que se xunta para facer o entroido que é informal, é dicir, xuntarse para facer cousas que den consistencia ao territorio e mellorar. Se se xunta a AMPA e cree que hai que facer un servicio de conciliación, pois hai que dicirlo ao Concello, vamos a artellalo ou como facemos, e se non facémolo nós. E iso é do que vai isto. En que se artella esa política cultural comunitaria do Concello? Bueno, en función ás necesidades, é dicir, como vistes, é unha dispersión territorial que temos en todo o rural galego, aínda que o noso rural é diferente do dos Ancares, porque estamos ao lado de Santiago, entón hai unha serie de condicionantes, de que a xente ao mellor ven consumir cultura a Santiago, etc., etc., pero eso condiciona tamén as parroquias máis do norte, teñen unha maneira de ser e de facer diferente das do sur, das que están bañadas polo río Ulla. Outro fenómeno que ten que ver co envellecemento da poboación e témolo que ter en conta á hora de artellar todo este traballo, e logo esta destacada presenza do asociacionismo, non? Lévanos a traballar nesta política cultural municipal en 6 pés fundamentais. É dicir, por un lado, esa cultura de proximidade e sustentabilidade que queda así moi bonita dita, pero como se materializa? Bueno, pois con programacións polas parroquias, falando coas asociacións que hai nas parroquias, que suele haber de festas, culturais, de festexos, moi poucas xuvenís, moitas deportivas tamén fortes, entón, pois, tratar de acompañalos nese proceso e dinamizalos para que haxa programación por todas as parroquias. Unha segunda parte, os espacios de cultura, que moitas veces sempre pensamos no normativo, no contenedor, nas casas da cultura. No caso de Vedra, estruturas en 4 casas de cultura potentes, grandiñas, e despois hai locais sociais e multiusos por todas as parroquias. En algunhas delas hasta 2 locais sociais. Vale, pero tamén hai máis cousas. É dicir, hai exemplos, hai que poñer en marcha o patrimonio arquitectónico, podemos facer unha actividade nos muiños, ou nas casas eiras ou nos furanchos, como é no propio Pasabodejas, ou nas tabernas e bares, como temos algunha actividade que toca a lingua, que se toca e colaborase coa hostelería local. Pois pensemos en máis espacios de cultura que moitas veces centrámonos sempre no mismo. Ou un programa que temos no verán que se chama de patrimonio oculto. A xente anota e non sabe a onde vai ir. E conseguimos abrir pazos, casas grandes ou lugares curiosos hasta por dentro. O ano pasado hubo un pequeno festival a través dunha iniciativa que se chama Marco, dun rapaz que levou un premio do Colexio de Arquitectos, e conseguimos abrir 9 casas que entrou a xente que veu as visitas adentro. Pois pensemos nos espacios da cultura. Unha segunda cuestión, que son as propias actividades de sociocultura compartidas entre entidades. É fundamental que se comparten entre asociacións. Un último proxecto, a Asociación Papaventos e Raiceiros, fixo un evento para poñer aí de que o bisavó de Castelao é de Vedra, así que están as compañeras de Rianxo, temos que pensar en armar algo, para que a veciñanza o coñecera, non? Vale, despois tamén,
entre os concellos da comarca, Tala, Erea e Maescrir de Toura de Silleda, pois compartimos 8 concellos o proxecto de promoción do Entroido dos Xenerais da Ulla, ou con 19 concellos bañados polo río da Ulla ou Goza da Ulla. Pois temos que compartir e deixar tamén de mirarnos para o ombligo. É todo o que é financiamento sustentable, que isto daría para unha mañán inteira de falar, pero que creo que hai que poñelo aí. Unha pata fundamental, que é o tema do fortalecemento asociativo, porque ese é o caldo de cultivo que temos no territorio. Entón, antes había convocatoria de subvencións e pasamos a convenios anuales estables, de 2.000, 4.000, 5.000 hasta 12.000 euros. Por qué? Porque é fundamental que as entidades conten con que ferraxe van a traballar ao largo do ano. Entón, iso é fundamental. Pero tamén hai unha pequena bolsa para microproxectos. É dicir, ti se tes un proxecto, unha iniciativa, ves ali 500, 800 ou 1.000 euriños, suele haber, non? Bueno, depois hai que preguntar, e suele haber sempre. Pero é fundamental. A cesión de locais están todos xestionados polas propias asociacións. Hai algún local, por exemplo, Santa Cruz de Ribadulla, hasta 6 asociacións teñen ali o seu espacio de oficina, cada un ca súa chave, e logo os espacios comuns que comparten nunha programación. A parte fundamental de formación asociativa, xa non só pola formación que é fundamental, pero por encontrarnos un par de veces ao ano, 2 horas, contar un conto, vernos como estamos, entón traes algunha persoa para falar sobre as problemáticas que hai. Hasta é difícil explicar o tema da famosa certificado digital e cosas destas. Bueno, pois temos do habitual, da xestión económica e outras temáticas que van xurdindo. E pois a importancia de traballar a educación para a participación na escola. Entón, todos os anos facemos sempre algunha cousiña, algunha campaña vinculado a iso. O tema do servicio de asesoramento, veñen ali e axúdase en todos os procesos, o Banco Municipal de Material, que facedes todos, un equipo de sonido, unhas sillas, unha carpa, ou non sei que, pero que moitas veces hai que contalo e aclaralo que o hai e dicirlle que é o que hai, e que é o que poden pedir e que é o que non poden pedir. E isto a que dá lugar? Pois a proxectos que pensamos nós que son de boas prácticas e seguro que moitos escoitadas na cabeza. O Pasabodejas no tema este de traballar a comunidade, máis de 100 persoas traballando. Teatrofilia, que ten un mérito especial que estamos agora nel, dunha asociación que é un programa de teatro amador durante un mes e pico. A asociación Amabul, o traballo da Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla, o novo proxecto da Casa da Irmandade, Marco, que xurdeu ano pasado dunha iniciativa, agora constituíuse unha asociación, este ano pois vai dar duro a segunda edición, etcétera, etcétera. Outra pata que ten que ver co apoio á creación local, é dicir, a parte de ceder espacios e traballar moito o tema de visibilizar artistas. Todos os anos hai 2 exposicións de artistas e creadores locais. Apoiar con concertos os propios grupos locais, con publicacións que normalmente agora vaise sacar unha de toponimia, pero cada ano inténtase artellar algún tipo de publicación, desde un libro hasta pasando por todo. Neso da inclusión da programación cultural, que vexo por aí caras de empresas, a Rede Cultural do Concello de Vedra, se pedimos 10 actuacións, unha é para o Concello e 10 son para as propias asociacións. É dicir, Teatrofilia quere un día de teatro profesional, pídese. O Pasabodejas quere un concerto de escenario tal, pídese. Entón, nós, dun 100% do pastel, un 90% é todo desde as asociacións, é un 10% que podemos facer nós ao mellor puntualmente, se o meter na cabalgata de Reis ou algunha cousa moi puntual, de acordo? Iniciativas do apoio á creación, a estación cultural, que a través dun proxecto de rehabilitación dun espacio arquitectónico de interés como a estación do tren de Santa Cruz de Ribadulla, e a través dunha iniciativa que foi Territorio Cultura, como estamos agora artellando, podría falar toda a mañá só deste proxecto, pero estamos, o importante, que a última fase que había problemas co tellado, un proxecto potente, esperemos que en xuño da nave estea rematado e falaremos con todos vós para propoñer ideas e seguir arrancando esta iniciativa que dá para moito. Simplemente, a idea do eslogan, aquí chegan as ideas creativas, artísticas, e nós o que facemos é acompañalas e despois as ideas que parten desde esta estación cara onde sea, con residencias artísticas e con outras cousas. E isto no mesmo espacio que temos o espacio coworking, que é ali o centro de emprendemento a estación, que podedes entrar para ver, é aberto a calquera proxecto, iniciativa, etc. Faltanos un proceso que é regulalo, porque o queremos é que na nave veñan xente, empresas, grupos, artistas, e que poidan facer concertos a taquilla e outro tipo de historias.
queda pouquiño tempo. Defensa, outra pata, defensa e patrimonio, perdón, a promoción da identidade local, posta en valor de todo isto, destacar un programa educativo que se chama Ulla Elemental, porque entendemos que compartimos os valores da Ulla, con materiais didácticos, moito traballo de recollida de campo que vémoslo como estrategia de dinamización territorial, e o Vedra a través que son un tipo de excursionismo pedagóxico e de saída de campo para o noso alumnado, vale? Está ben que conozan o Amazonas a través dunha diapositiva ou cun vídeo, pero que fagan saídas, que conozan o río, os regatos dali da zona, o patrimonio arquitectónico, etc. O impulso ás tradicións e logo tamén poñer en valor a lingua. En galego hai Vedra, podíamos explicar o programa porque hai Vedra, porque se non é en galego a mellor non hai, vale? Seguimos para acabar. Cultura como ferramenta de cohesión social con diferentes proxectos de implicación da veciñanza. Temos ahora un moi chulo de voluntariado interxeracional que nos permite poñer en valor parte do patrimonio e tamén traballar esta cultura vinculada ao benestar, á inclusión. Por exemplo, sempre estamos colaborando co grupo da Gadea de Vedra con xente de enfermidade de demencia e Alzheimer e tamén cun grupo de diversidade psíquica que temos ali no Concello e, polo tanto, entendemos que a cultura é fundamental como unha ferramenta para traballar e vincular a xente. E xa como último, como exemplo, esta palabra bonita que é gobernanza colaborativa, que non é máis que xuntarnos, falar, poñernos de acordo, darlle forma o mellor posible a calquera proxecto. Vou contar a través das xornadas da Camelia, un mes e pico de actividades onde puñemos en marcha máis de 16 asociacións municipais para traballo ornamental, pero tamén con dúas probas deportivas de dúas asociacións deportivas moi potentes, etc. etc. Fundamental ese traballo de colaboración do tecido asociativo e tamén coa comunidade educativa, é dicir, a cultura e a socioeducación teñen que ir da man se non queremos que é outra cousa. Tamén ese traballo da avaliación participativa, cando remata a Camelia, hai que xuntarse, como vemos, en que fallamos, que podemos mellorar de forma conxunta, e ese traballo transversal co resto de departamentos municipais. E con iso acabamos, entendemos que é cousa boa, e voulle dar a palabra agora a Manolo Costa para concluir dunha maneira moi breve esta intervención, e porque creemos que é cousa boa. Vounos resumir nunha conversa que tuve un día co alcalde, porque entendeu moi ben onde estaba, non? É o que era o Concello, porque ele ven da parte asociativa. Dicía, teremos que deixar de ter máis baches e deixar de asfaltar, ou teremos que apagar farolas como se fixo no seu momento. Pero o cartiño dedicado á cultura é fundamental porque ten valor. En Vedra é así e está así entendido. Así que eu creo que é cousa boa e danse conta tamén desde a política. En todo isto, pode ser un mérito do 5% do equipo técnico de cultura, pode ser un 10% da parte política, que aquí temos representada por Manolo Costa, pero hai un 85% que o mérito é da veciñanza e das asociacións, non hai outra cousa. Así que agora, Manolo. Bueno, bo día a todas e a todos. Primeiro, agradecer o convite, que nos é unha honra estar aquí participando nesta iniciativa e parabéns ao Consello da Cultura Galega por recuperar esta iniciativa. Como xa resumeu Iván, moitas das cousas que facemos o que hai por Vedra, eu simplemente quería aportar unhas reflexión finales tamén para respetar tamén os tempos, que é importante respetar os tempos. Eu simplemente quería faceros chegar unha reflexión de que a cultura e a comunidade son dous conceptos profundamente entrelazados que axudan a comprender quen somos e como nos relacionamos. Neste sentido, a política cultural do Concello de Vedra aséntase nunha maneira de entender a vida colectiva baseada na participación, na identidade compartida e no compromiso co ben común. Por iso, sempre, desde o Concello, tratamos de apoiar e acompañar calquera iniciativa que xurda en todo o que se pode. Evidentemente, como xa apuntou el, sempre temos algo para todos e todas,
evidentemente, non todo o que desde o grupo de goberno, que a sensibilidade que temos, nos gustaría, porque os recursos son limitados, especialmente en concellos rurais, en concellos pequenos, pero, bueno, non chega sempre a vontade que temos, non? E tamén o facemos xerando espazos, que tamén situou algo na súa intervención, de encontro e cooperación para que veciños e veciñas, colectivos e asociacións, co finalidade de que a veciñanza sexa creadora, a xestora e a protagonista da vida cultural de Vedra. Vale? Os vedreses e as vedresas creo que estamos todos e todas moi orgullosos de pertencer á comunidade que pertencemos. E desde o goberno do Concello de Vedra temos claro que a fusión entre a comunidade e a cultura convértese nun elemento favorecedor de xeración, de transmisión e de conservación do noso patrimonio cultural, e que ese é un valor que desde o Concello potenciamos día a día, como entendemos que non pode ser de outro xeito. Eu, aproveitando o que falou el de que o 90%, eu non sei cal é a medida exacta, pero o que teño claro é que en términos relativos, o 90% do mérito e de todo é do povo, de acordo? E dos distintos, cada persona, cada colectivo, cada asociación, cada entidade, cada parroquia, que ten un valor fundamental no noso territorio, e nós a eles e a elas nos debemos. E aí estamos sempre na medida que poidamos. Moitas gracias. Bueno, pois quedou patente a amplísima experiencia dende o Concello de Vedra para poder implementar esta acción de impulsar o asociacionismo. E falaba agora tamén Iván da importancia do traballo intersectorial que están facendo, e el mencionaba a Agapea, pero, bueno, agora o que me gustaría tamén era comentarvos que penso que unha das ferramentas que foi das primeiras que pensamos a hora de facer este manual foi a de transversalizar a cultura coa saúde e coa educación. E vou a convidar a subir a Demetrio Gómez, que precisamente nos vai a compartir experiencias que dende varias concellarías de... Me teño que aloxar, non? Dende varias concellarías de Pontevedra se centran en intervencións tanto no espazo público como a nivel comunitario, con programas que favorecen a integración e tamén a saúde colectiva e o benestar. Pareceme tamén importante subriñar esa importancia de cooperación entre sectores, pero tamén implicar, e non só implicar, sino cohabitar coas comunidades de afectadas. Nisto non é posible pensar en transversalizar, que ademais é un verbo un tanto quizáis complexo de entender. O que quere dicir é cooperar, colaborar, pensar a cultura dende a saúde e a educación, non? Porque a cultura non é que solamente produza benestar, pode que sí, pode que non. Depende de que tipo de cultura tamén, non? De que prácticas culturais, mellor dito. Entón, pareceme fundamental tamén pensar que non é posible facelo sin esas comunidades de afectadas. Antes falábamos dese eixo de cultura e comunidade, a mí sempre me gusta pensar nas afectacións, dende un xeito non exclusivamente negativo, sino tamén dende eso que implica deixarnos afectar, en tanto en canto nos permitirá tamén poder pensar nese benestar compartido, e no que implica e cal son as transformacións que temos que levar a cabo. Entón, bueno, presento vos a Demetrio Gómez, que é concelleiro en Pontevedra e coordinador da área de dinamización social e cultural. Xa fai moitísimos anos de experiencia en Pontevedra e, bueno, penso que moitas o coñecedes xa. Benvido. Grazas. Bos días. En primeiro lugar, moitísimas grazas ao Consello da Cultura e á súa organización desta sesión por convidar ao Concello de Pontevedra, por lembrarlles de nós e por considerar que tiñamos algo que decir. O primeiro que sí que quería dicir é que participar nunha xornada como esta, para facelo desde a mesa, implica unha certa reflexión para saber desde onde imos comezar. Nos, cando nos puxemos a darlle voltas de que íbamos a contarvos hoxe aquí, pois comezamos por unha obviedade. Todas e todas temos que ter dereito a acceso á cultura.
esa afirmación non vai vir dada porque sí, non vai sair da nada. As administracións e os concellos tamén temos a obriga de baixar iso á realidade e de facer cousas que permitan que todos e todas, independentemente da nosa condición física ou da nosa condición mental, poidamos, ou da nosa saúde, poidamos acceder á cultura. Ben, e para empezar a baixar de aí, dixémonos, e isto témolo en algún sitio escrito, pensámoslo algunha vez, falamos desto en algún momento, e, bueno, para a nosa resposta é sinxela, porque creemos que está no noso programa de goberno, na definición que facemos de goberno, dende o ano xa 1999 ou incluso dende antes. O que pasa que o programa que utilizamos como programa marco é o de 1999, onde falábamos, por exemplo, do dereito a unha vida independente. O dereito a unha vida independente supón unha vida plena, unha vida completa, mantida de maneira independente, independentemente das condicións de cada quen, e unha vida completa non existe sin dereito á cultura e sin dereito ao lecer. Polo tanto, témolo dende aí, témolo nas directrices do goberno, nas características do goberno, e iso significa que todas as áreas do goberno están implicadas en que isto poida facerse, non só as concellerías de cultura, de deportes, de festas ou as que sexan, sino que é un labor de todo o goberno. Dende xa, gustaríame dicir que ao longo da presentación vou falar de varias concellarías e non só das miñas. E vou falar de accións levadas adiante por varias concelleiras e concelleiros, non só dende a área que me tocou a min dirixir neste mandato. E ademais, claro, vou presentarvos despois algunhas actividades, algunhas accións que vamos facendo e que en realidade funcionaron ben. Non quero que isto pareza excesivo autobombo, pero que en 10 minutos creemos que era o mellor xeito de explicarvos que cousas se poden facer e que funcionan. Queda moitísimo que facer. Isto non se pode nunca levantar o pé. En algún caso indicareivos algún problema que tivemos e como fomos corrixindo. E, por suposto, tamén quixera dicir que se deixamos isto en mans do mercado, da cultura, da xente, do que sexa, e non tomamos accións positivas e non diriximos a acción de goberno cara aquí, o máis normal é que as persoas con menos posibilidades queden fora de todos estes programas. Por lo tanto, é imprescindível que desde o goberno fagamos isto. Ben, polo tanto, e para comezar, dicirvos que Pontevedra efectivamente é unha cidade pensada para as persoas e que iso nos permite desenvolver moitísimas actividades culturais. E que o primeiro que temos que facer para que isto sexa así é unha cidade accesível. Hai que tomar medidas físicas para que isto poida facerse. É importante que se tomen medidas físicas? Por suposto. Mirade, teño un exemplo de hoxe mesmo. Hoxe, dentro do Salón do Libro Infantil e Juvenil, non sei se coñecedes, supoño que coñecedes, o Salón do Libro de Pontevedra, temos unha actividade para adultos e adultas que é un roteiro pola cidade guiado por Manuel Lourenzo. Onte atopámonos que das 20 prazas, 19 foran ocupadas por persoas socias de Amizade. Amizade é a versión pontevedresa de Kogami, das persoas con discapacidade física. Non nos chamaron, non se puxeron en contacto connosco, non nos dixeron nada, simplemente vimos que a Amizade reservara as 19 das 20 prazas. Dan por suposto que van poder participar. Despois de 25 ou 26 anos de goberno e de 26 anos aplicando estas medidas, as persoas que teñen certas dificultades físicas para participar saben que van poder participar. Por lo tanto, unha das primeiras cousas que podemos sacar disto é que estas medidas teñen que ser continuadas no tempo. Non vale tomar agora unha medida e deixar de facelo, sino que precisamos que duren ao longo do tempo. En calquera caso, dende as concellarías específicas, pódense facer cousas. Na Concellaría de Festas, por exemplo, tomamos algunha medida, por exemplo esta, a plataforma para persoas que en cadeiras de rodas que se ponen todos os concertos que facemos no espazo público, non é ningunha novidade, supoño que se fallen moitísimos máis sitios, e o que a mí máis me gusta disto non é só
que o faga a Concellaría de Festas, sino que tanto Protección Civil como a Policía Local están atentas para que, neste caso, ninguén se nos cole dentro destas plataformas e quede para as persoas que poden facelo. Non sempre facemos todo igual de ben, por exemplo, os baños son sempre accesíveis, e tamén temos un espacio de lactancia, pois, por exemplo, nas festas da peregrina. Sin embargo, Cogami, o Amizade, queixasenos todos os anos, porque, se vos fixades, aí hai unha mangueira entre o espazo castaño e o branco, que hai que deixar pasar uns cabos, e resulta que eso é un problema para moitas persoas que van en cadeira de rodas. Temos, ás veces, problemas de contradicións entre regulamentos que non están coordinados e non nos permiten que fagamos as cousas todo o ben que quixeramos. Levamos facendo isto dende 2005 e algunhas cousas non conseguimos correxilas. Se vos fixades ben na rampla, ten un recrecido ao principio de todo, porque é imposible poñer unha rampla que chegue ata o chan con este tipo de locais. Tivemos que estar moi atentos a que nos dixesen, a que os propios usuarios nos indican para poder correxilo, e agora procuramos facelo ben todas as veces. Tamén no ano 2019, dende a Concellaría de Cultura, intentamos adaptar o espazo físico tanto no teatro como no auditorio do Pazo da Cultura e no Salón de Actos do Pazo da Cultura. Tamén non é nada especial, quitamos algunhas butacas para deixar espazo para as cadeiras de rodas. Supoño que en todos os espazos deste tipo existe a dificultade de que non están pensados, foron construídos en outra época, non están pensados para todo tipo de persoas e, polo tanto, non podemos poñer todas as que quixéramos ni en todos os espazos. Fixadevos que nos levou moitísimo tempo. Por qué? Porque procuramos estar moi atentas e moi atentos ao que nos indican as entidades. No Salón do Libro do ano pasado, un señor, o pai dunha nena en cadeira de rodas, díxonos: mira, iso está moi ben que poñades aí ese aparcamento para cadeiras de rodas, pero non podo sentar coa miña filla como o resto dos pais e das nais. O que fixemos foi quitar algunha butaca no medio das outras, sempre a persoa que vai en cadeira de rodas ten a posibilidade ou de sentar a carón de outra persoa en cadeira de rodas no espazo que tiñamos antes, ou de algunha persoa das que vamos camiñando en vez de ir sobre rodas, pois para que non haxa ese tipo de discriminación ao chegar ao teatro. Pero, non facemos todo ben a primeira, levanos tempo. Incluso levamos mellorando a accesibilidade do teatro principal dende 2022 e aínda estamos neste momento facendo as obras para que nos poñan un ascensor que non damos feito. Están acabándose. Leva como 3 meses dicindo o arquitecto municipal que en 15 días está listo. Quedan de 2 minutos. Bueno, temos programas tamén específicos para persoas que necesitan programas especiais. O programa Efesto naceu en 2013, aí tendes unha actividade que se facía con eles, que era un paseo en moto, isto chegaba unha serie de actividades. En 2016 convertiuse en Voces Ocultas, na que tiñan aulas relacionadas coa música, coa creatividade, etc. Esa persoa que vedes aí tocando ese tambor é o presidente de Amizade. Posteriormente, en 2024, aínda lle demos unha volta máis e o obxectivo agora é poder crear unha agrupación de persoas con discapacidade física que podan actuar con unha agrupación musical en espazos profesionalizados. Polo de agora xa participaron nun festival que temos no Concello, organizado para escolas de música e onde tamén participan grupos máis profesionais. Este tipo de actividades pensadas para persoas que teñen algunha necesidade non é só pensando que elas participen, sino que toda a sociedade ten que tomar conciencia de que non todos e todas temos as mesmas necesidades e que precisamos que a equidade no acceso á cultura e non
a igualdade no acceso á cultura. Non me vou deter máis nisto. Para iso, creamos Resonancias, que é unha serie de concertos, unha programación de concertos de música, no que, ademais, acompáñase de duns coloquios nos que se reflexiona sobre a saúde mental. Escóllese persoas que teñan unha creación artística relacionada con estes asuntos para que se poda manter con eles un diálogo relacionado coa saúde mental e incorporalos. E despois desenvolvemos tamén algunhas actividades para que as persoas con necesidades especiais podan participar nos programas que teñen un deseño, digamos, máis generalista, no que non se ten tanto en conta, nas que pensamos máis no global e non tanto no específico. Por exemplo, temos unha colaboración co Servizo de Psiquiatría do CHOP, do Complexo Hospitalario de Pontevedra, que partiu deles, e estamos moi orgullosos e orgullosas porque permítenos escoitalos, e dende o ano 2022 os usuarios deste servizo participan, veñen visitar as exposicións que facemos no Concello. Comezamos con Do Final e do Comezo, que é unha que facemos a medias con Belas Artes, de exposición dos traballos de fin de grado de Belas Artes, e con obradoiros específicos para este grupo de usuarias e usuarios, e a partir de aí viñeron a todas e xa chamámonos cada vez que vai haber unha. Tampouco é nada especial que nos espectáculos que facemos na rúa, en Pontevedra son a Batalla de Flores, fundamentalmente, e a Cabalgada de Reis, hai moitos máis, pero estes específicos para nenos e nenas. Comezamos desde 2023 os primeiros 150 metros sen ningunha música para que os nenos e as nenas, sobre todo con algún tipo de trastorno do espectro autista, podan asistir sin ningún problema. Unha parte do espectáculo así, e logo xa continuamos de outra maneira. No Salón do Libro Infantil e Xuvenil facemos unhas cuantas cousas. Voume deter un segundo porque hai de todo tipo. Organizamos visitas específicas. Esa nena está recibindo, supoño que todos vos dades conta que é xorda e que está recibindo na lingua das persoas xordas. Por exemplo, o ano pasado puxemos un espazo de lactancia e non o usou ninguén. E este ano, que levamos unha semana de salón, tampouco non o usou ninguén. Non porque non se faga lactación no Salón do Libro, sino porque se fai no medio do salón. Supoño que é un espazo suficientemente amável como para que non haxa este tipo de problemas, porque está pensado para ser un espazo amável desde a perspectiva das nais, dos pais, sobre todo das crianzas, etc. Non teño diapositiva porque me despistei ao facer a presentación, sobre noites abertas, pero aí estamos moi orgullosas. No ano 2006, recibimos a solicitude de Xuntos, que é unha asociación que traballa con persoas con síndrome de Down, para que pudesen participar en Noites Abertas, que é o programa máis antigo que temos no Concello, leva dende o 99, é un programa de lecer nocturno para a mocidade. Actualmente estamos nos que prácticamente ocupamos todas as plazas durante 7 ou 8 fins de semana, e un 75% das persoas usuarias teñen entre 17 e 25 anos. Querían participar cos seus usuarios desa idade e dixen, fixemos actividades para eles. Claro, Noites procura crear espazos onde se relacione a xente moza e se facíamos actividades especiais para eles e elas non se relacionaban co resto. En 2010 cambiamos e a partir de 2011 transformamos isto nun programa de acompañamento para as persoas con síndrome de Down que podan participar. En que consiste? Dámoslles o programa con anticipación, incluso a que saia na prensa, estudan o programa, propóñenlle ás súas usuarias e usuarios cales son as máis acaídas para eles, e nos ao principio dábamoslle certa formación ao monitorado, unha pouquiña, 2 ou 3 horas a todo o monitorado, para que soubesen que estaban aí. No 2013 suprimimos o acompañamento, que normalmente consiste en que os levan ata a porta da actividade, e se algún usuario ou usuaria vai estar nunha actividade especialmente difícil, a persoa monitora ten que ser menor de 30 anos e asiste como unha usuaria máis á actividade de noites. Non está ali acompañando o seu. Está facendo cestas, ou bailando, ou facendo yoga, ou o que lle toque. No 2013 suprimimos iso e non participou ninguén. Logo démonos de conta que era porque as familias non deixaban ir a estas persoas se non tiñan quen os levase ata a porta, porque de noite, saen tarde, etc.
Acabo nun minuto. Recuperamos esa figura, pero, sin embargo, eliminamos a formación para o monitorado. Básicamente, avisámolos de que o programa existe e que igual teñen estes usuarios que precisan un pouco máis de atención e punto. Se acabou, non hai máis formación que esa. Exactamente isto que vos acabo de decir na asamblea inicial. Nos premios Feroz e no certame das Murgas temos, e en algunhas outras actividades, reservamos espazo a persoas con certa discapacidade. Se vos fixades ben, aí, iso é o certame das Murgas, en segunda fila, do lado de alá, hai persoas que se ve que teñen unha certa discapacidade intelectual, e o que facemos é reservarlles un espazo. Iso é o espectáculo máis difícil de asistir en Pontevedra, porque ten unhas colas que cando va pola metade do certame de Murgas de cada día e levan aí hora e media dándolle as Murgas, sigue habendo unha cola que sae do Pazo da Cultura porque todo o mundo quere ir. Reservámoslle un espazo e, ademais, indo todas xuntas, a asociación aforra en monitorado porque con unha monitora para 8 ou 10 persoas chegalles de sobra, ninguén protesta, ninguén di nada, ninguén nada, non sabemos se é porque a xente lle parece ben que vayan ou porque están sentados a carón de onde están o xurado e as actividades e as autoridades e entón non saben exactamente para quen se reserva o sitio. Bueno, podía estendelo e explicarlo moito máis, calquera cousa, se tal, me preguntades despois. Gracias, Demetrio. Bueno, quedeime tamén, como comentaba Demetrio, que antes tamén falábamos os dous, e el me contaba sobre todas estas iniciativas no Concello de Pontevedra da continuidade no tempo, non? E de que tamén eles, como traballadores, levan anos traballando de maneira interseccional. E vou a dar paso a Manuel, benvido, ahora sí, se toca pechar esta mesa, Manuel Araujo, que tamén, falando da continuidade no tempo, el ven do Concello de Ribadavia, cunha tradición tamén no eido do asociacionismo e, en concreto, do voluntariado juvenil, que é o que ven tamén a compartir Manuel connosco, como herdanzas sociais, e teño que dicir que a hora de pensar nunha ferramenta manual que poidera relacionar coa experiencia de Ribadavia, que obviamente todas as ferramentas do manual implican unha xestión que é integral, que está atravesando todos os procesos culturais. Pero aquí o que me decatei eu persoalmente de que non temos ningunha acción relacionada co voluntariado, por exemplo, adicar igual ese espazo para o mundo máis juvenil, para os xóvenes. Quizáis moitas se poden aplicar, pero non está, como que nos falta. Entón, creo que sería tamén interesante que comecemos a pensar que falta aí, que serán moitas cousas. E, pois nada, dou paso a Manuel, ele é xestor cultural e técnico de Xuventude no Concello de Ribadavia, responsable actualmente da Oficina Municipal de Información Juvenil, o OMIX, e, bueno, coñecido tamén polo seu activismo cultural, tantos proxectos como Mancultura e o Arte Oficial e outros tantos. Benvido. Hola, moi bo día. Primeiro, gracias polo convite ao Consello de Cultura Galega, sobre todo a Alberto, que confía sempre en min, ainda non sei moi ben. Bueno, supoño que espero que, agardo que sexa útil o que eu poda compartir aquí. Desde Ribadavia tamén comparto a idea de que o mérito para nada está en min no que eu vou a compartir hoxe, está nunha herdanza que ven de fai décadas, de fai moito tempo, o activismo cultural, o voluntariado, ven de todo o que aconteceu fai moitísimos anos, quizáis ten máis mérito do meu avó, meu pai, que de min mesmo, que sí, levo toda a vida como activista cultural da miña localidade e logo como técnico de cultura para pasar desde fai 18 anos a ser técnico responsable da Oficina Municipal de Información Juvenil de Ribadavia. Traía unha larga, pero esta me la largo. Vou pola corta. Entón, bueno, vou a seguir a presentación, sí. Por un lado, bueno, intentarei enfocar, falamos de 4 ferramentas en todo o encontro e, polo tanto, quero tamén tratar de englobar esas ferramentas e un pouco espareselas, pero tamén facer fincapé en 4 puntos que eu considero fundamentais, non?
dentro deste encontro, como ben di Adela, desde a experiencia do Concello de Ribadavia, eu falarei do voluntariado. O voluntariado local sí, pero tamén o voluntariado europeo, porque para nós unha ferramenta fundamental nas nosas políticas juvenis e culturais é a do Corpo Europeo de Solidaridade, que é unha ferramenta que nos permite artellar un voluntariado a longo prazo. Hai outros voluntariados como o voluntariado juvenil que tamén son ferramentas moi útiles para nós, que tamén son unha orde de axudas da que ano tras ano solicitamos, pero son máis a curto prazo, digamos, e esta, pois, a verdade é que nos dá moitísimas alegrías, nos ten dado moitas alegrías ao longo de todos estes anos, se nos proporciona non só unha dimensión local, pero tamén unha dimensión europea, non? Polo tanto, falarei de contexto, territorio e singularidade local, falarei tamén da figura do técnico, que para nós non pode ser estanca, é unha obviedade para min, pero non sei se para todo o mundo. Logo tamén falarei da comunicación como ferramenta estrutural, e do importante que é para as nosas accións, e tamén da conexión coa idea de saúde colectiva que estabades tanto facendo fincapé con anterioridade. Creo que todas elas están mencionadas dentro da miña acción como técnico da Oficina Municipal de Información Juvenil. Van da man, empezando pola primeira, o contexto territorio, singularidade. Pois compre subliñar que a miña intervención está, bueno, pensei que estaría dirixida maioritariamente a técnicas e técnicos municipais, pero eso que hai un amalgama moito máis amplo. Aínda así, creo que o técnico ou técnica, en todo caso, debe priorizar o contexto específico no que traballa, a historia social e cultural do territorio, os actores formais e informais existentes, que na nosa vila, na vila de Ribadavia, son moitos, a ardenza positiva acumulada ao longo do tempo. Neste senso, no caso de Ribadavia en concreto, un dos elementos máis destacables a nivel de participación juvenil e dereito cultural é que sempre fomos unha localidade con unha ardanza de voluntariado, asociacionismo e activismo cultural moi importante. E esa ardanza nos permitiu crear algo que é un ecosistema cultural saudable, que é algo que tamén se está traballando e falando moito durante toda esta xornada que me parece tan necesaria. Por iso, desde a Oficina Municipal de Información Juvenil, priorizamos que o acompañamento, a mediación e o reforzo desa dimensión participativa concreta é o traballo que nós debemos de facer. Quero dicir, si é certo que non é o meu mérito que haya unha ardanza de voluntariado nin de activismo, pero si é unha responsabilidade enorme para min manter esa herdanza e ese activismo cultural que logo desemboca en tanto dinamismo en ese ecosistema cultural saudable da nosa vida. E iso teño claro desde sempre. Noutros territorios os factores determinantes poden ser outros moitos, poden ser un tecido empresarial baseado na creatividade, ou poden ser calquera outro patrimonio, por exemplo, ou poden ser moitos outros, pero no noso caso é este, non esa ardanza. Creemos que o fundamental, ou penso que o fundamental é identificar ese motor e traballar desde aí, non desde modelos alleos que non teñen nada que ver con o noso territorio nin con o noso contexto. Para nós eso é fundamental. A figura, por outro lado, ademais, quería facer tamén fincapé nisto, que creo que é moi necesario falar deste apartado. Si son informador juvenil, pero tamén son dinamizador. Na parte de dinamización juvenil teño que estar na miña oficina, por suposto, e teño que ter unha atención totalmente accesible, pero tamén teño que sair á rúa. Entendo que este factor é fundamental no meu traballo. Para a adecuada xestión de públicos, a dinamización cultural e a consecución de objetivos estratégicos é imprescindible sair, como digo, da oficina, mediar activamente, construir relacións e estar presente nos espazos onde suceden, onde acontecen as cousas. No noso caso, na nosa localidade, isto implica unha colaboración transversal en constante colaboración con diferentes actores locais, asentes locais. Poden ser, no noso caso, por exemplo, traballamos moi estreitamente, tanto como cos centros educativos, aos que vamos todos os anos, porque aí hai unha renovación constante do público do noso target objetivo. Os centros educativos son un punto fundamental, tamén
como decía anteriormente, asociacionismo, pero tamén os colectivos formais e non formais, as áreas municipais, por exemplo, para nós, eu non entendo o traballo sin colaboración e sin cooperación con outras áreas municipais. Nós temos un asente de desenvolvemento local, temos unha oficina de turismo con un maravilloso técnico de turismo, temos uns servicios sociais, e temos unhas áreas bueno, un asente de desenvolvemento, temos unhas áreas coas que consideramos que é importantísimo traballar da man para logo artellar toda esta experiencia de voluntariado vinculada a todas esas áreas e que nosas accións estén fundamentadas no que realmente está acontecendo en Ribadavia e que os asentes todos estén implicados de forma que o final resultado, o objetivo, sexa moito máis productivo. Este traballo, non sei se me saltéis algunha diapositiva, bueno, estou nesta parte, sí. Este traballo de mediación sostida permite ordenar mellores procesos, detectar necesidades reais, evitar duplicidades ao tempo que fortalece o sentimento de corresponsabilidade. Todo isto que dicía anteriormente. E o terceiro factor, a terceira ferramenta, que está relacionada con toda esta xornada, é a comunicación, que para nós é unha comunicación como ferramenta estrutural. Non só é marketing, senón que entendemos a comunicación como un elemento accesorio e non un simple marketing de batalla. É unha ferramenta estruturante do noso ecosistema cultural. Traballamos a comunicación en varias capas. Temos unha senda cultural que enviamos mensualmente a través de canales diferentes, como por exemplo as redes sociais, e que aí, novamente, non só promocionamos actividades propias, senón tamén actividades de todas estas áreas, Museo Etnolóxico, actividades que fan desde Cruz Vermella, desde as diferentes áreas municipais. Esta é unha. Ademais, esta senda cultural nos permitiu, isto é unha práctica, unha frase que non é moi antiga, digamos que levamos facendo desde fai un par de anos e, sobre todo, creemos que era moi necesario facer isto desde a nosa área porque tamén nos permitía organizar toda a nosa actividade, non solaparnos, sobre todo. Veíamos que había un momento desta excesiva programación que falaba antes Alberto, nos caímos tamén moitas veces, fai moitos anos e fai anos, nese pecado capital da excesiva programación, e o que tratamos foi de crear ferramentas que nos permiten organizar todo este traballo. Publicacións semanais en redes sociais, como digo, temos un chatbot propio da OMIS, que isto facilita moito a nosa labor de información, que máis estanca, e a xente pode directamente entrar nese enlatbot e solicitar que é a Oficina Municipal de Información Juvenil ou por que programas traballamos. Nos permite centrarnos máis nesa dinamización e nesa mediación. Logo, un grupo de Google Groups, o que facemos envío de accións e novidades, campañas específicas a través de MailChimp, coordinación informativa cos entidades colaboradoras e, sobre todo, esa mediación que continúa, que é esa ferramenta tradicional que sempre funciona, que é o boca a boca. E, por último, para rematar xa, que sei que teño que rematar, que me están dando toques por todos os lados, guiñan ollos por aí, vaya papelón, pois a conexión coa idea de saúde colectiva. Todo isto que falaba anteriormente conecta coa cultura que non é só programación, senón tamén que é saúde colectiva. É un espazo de encontro, é unha ferramenta contra a soidade, é unha estrategia de cohesión social e un factor de fixación de poboación tamén. Reforzamos os procesos presenciais, acompañamos a mocidade, fortalecemos o asociacionismo, comunicamos de maneira sistemática, isto todo son decisións políticas e técnicas que impactan directamente na saúde colectiva dun territorio. Un pouco, sí que había aquí unha serie de preguntas que creemos que é necesario facerse como técnicos no noso caso, que nos facemos, por lo menos nós, non sei se vos queredes facérvola, pero creemos que é fundamental para desenvolver o noso traballo e para marcar un objetivo claro, e son esas preguntas que aparecen aí, como cal é o motor do territorio, que herdanza teño, que actores existen, que necesita realmente a miña comunidade. Traballamos desde aí e pensamos sempre a longo prazo porque a cultura municipal é unha estrategia de futuro baseada nos procesos. Moitas gracias, Manuel. Grazas. Bueno, gracias por estas preguntas finais que son perfectas para este peche. Quedome con non copiades modelos, este manual non é para copiar exactamente, sino que é unha ferramenta que só ten sentido se aplica e se toman en conta e se activan na realidade concreta dos concellos. E moitas grazas pola vosa escoita. Presento a Ruth.
ou presentala ti, como queiras. Bueno, os últimos 5 minutos da xornada, 5 minutos ou 7, sei que a Adela é a mellor persona que a min, faroselle 15 minutos aí do Marxing. Entonces, para rematar esta xornada, en 5 minutillos, non vos preocupedes que acabamos pronto, vamos a presentar os resultados, non sei se conclusións, de todo o proceso que fixemos durante o ano 2025, que foi preguntarnos se os dereitos culturais se cumplían ou non no noso país. Entonces, para isto, Ruth Sousa fixe un traballo fundamental porque nós desde a Comisión estuvemos facendo 4 xornadas, unha recopilación inmensa de información e chegou o momento que colapsamos certamente e pedimos axuda a Ruth para que sistematizara toda aquela información e agora nos últimos 5 minutos da xornada darános esas conclusións. Con todos vostedes, Ruth Sousa, membro da Comisión de Políticas Culturais do Consello de Cultura Galega. Bueno, pois vou rápido porque levades moita mañán aquí, non me quero estender. Pareceunos interesante traer aquí este informe, compartilo con todas vos, porque a importancia deste informe e o que ten de valioso é que non é tanto a voz dun experto ou dunha experta que recolle uns datos, que aplica o seu criterio, o seu expertise e chega a unha serie de conclusións, senón que son as voces de moitas persoas que foron interpeladas e convidadas a participar nese proceso que comentaba Alberto. Foron 4 encontros, cada un deles nunha das 4 provincias galegas, en total 147 persoas de maneira presencial, preto de 400 ou máis de 400 por aí de maneira digital a través de enquisas en liña. Por tanto, as respostas que ofrecen son un reflexo coral, nunha sensibilidade de persoas moi diversas. Nesta cata, digamos, de persoas que participaron, había cidadanía, persoas vinculadas a proxectos culturais comunitarios, profesionais da cultura, tanto do sector público como do sector privado, responsables políticas, verdade, tamén unha representación moi ampla do terceiro sector que participou neste proceso de maneira activa. A pregunta que iniciaba en todos os encontros e que centra este informe é se as persoas e a cidadanía ten a percepción, a sensación de que se están a garantir os seus dereitos culturais. E a resposta poderíamos decir que casi unilateral é que non. Vale, entón, nestes 4 encontros, digamos que se puxo un foco concreto nesa percepción sobre o acceso á cultura, dende a participación, dende o territorio, dende a comunicación, como contamos as cousas, como trasladamos as cousas, como a xente se entende, e dende a interseccionalidade das desigualdades, que é como vemos de maneira global en conxunto todas esas barreiras que igual non nos deixan acceder á cultura da maneira que nos gustaría. Vale, entón, por darvos unhos titulares, porque creo que realmente o valioso é ler o informe, que ademais, penso que é bastante sinxelo de ler, ameno, digamos, non? Porque detrás destes titulares están as razóns que o sosteñen e son as razóns das persoas, por tanto, creo que realmente esa lectura é máis valiosa do titular que eu agora poda dar aquí, non? En canto a participación, partimos da base de que existen varios niveis de participación, dende o feito de poder chegar a un sitio, sentarse e desfrutar do que se ofrece, ata o feito de poder, participar de sistemas de cogobernanza, co-crear, decidir, opinar activamente, non? É precisamente nestes últimos niveis onde as persoas detectan maiores dificultades para poder exercer o seu dereito á participación cultural, aínda que nese nivel de participación máis básico, se se lle quere chamar así, hai moitas persoas que tamén teñen dificultades. No territorio, non existe ou non se percibe por parte das participantes neses encontros unha política cultural orientada claramente a garantir o acceso cultural especificamente no rural. E hai tamén un certo descontento por como a veces se cae nesa idea de que hai que levar cultura, cando a cultura xa está ali e créase ali. Hai proxectos que nacen da terra e viven na terra, habitan nela, habitan ese territorio. En canto á comunicación, esta conclusión, a conclusión principal do encontro de comunicación é transversal, se cadra a todos os encontros, e é que as persoas apenas entenden de maneira concreta que significan os dereitos culturais. Hai unha idea vaga de que son, pero ninguén é capaz de entender dun xeito concreto que é todo isto.
tamén porque igual existe a dificultade de poder explicarlo dunha maneira pedagóxica, dunha maneira que se entenda. E despois está a interseccionalidade das desigualdades, que ten un nome un pouco enrevesado, pero basicamente o que ven a decir é que hai barreiras, desigualdades que en maior ou menor medida nos atravesan a todas, ou nos van a atravesar nalgún momento da nosa vida, e que nos impiden exercer de maneira equitativa e, por tanto, igualitaria ese acceso á cultura. Nestes encontros falouse moito, criticouse moito tamén, pero se fixo dunha maneira propositiva, vale? Porque a idea era que as propias persoas puideran de alguna maneira chegar a conclusións en forma de recomendacións, vale? Son 10, e eu, se vos parece, para terminar rapidamente, vos comparto unha delas. A principal, bueno, pois que a administración aplica a normativa. Hai unha vontade política, verdade? Pero ahora hai que executar esa vontade política, non? E aí onde se notan, bueno, pois as principais eivas, non? No referente ao papel da administración, inda que teño que decir que as persoas que participaron neste proceso identificaban como experiencias inspiradoras e experiencias replicables, bueno, procesos de participación apoiados por institucións próximas, entre elas algúns concellos, vale? Non todo é negativo, pero si é certo que a administración como concepto amplo quen encabeza, bueno, pois estas eivas. Despois, outra recomendación, abordar con visión interseccional e de longo prazo, vale? Estas desigualdades estructurais, fortalecer a cultura como servizo público, é algo que tamén se falou moito nestes 4 encontros. Eso implica tamén ampliar equipos humanos e proporcionar recursos ás traballadoras da cultura e aos traballadores para que poidan ser facilitadores da práctica pois destes espazos e canles de cogobernanza que a xente está botando en falta. E outra das recomendacións, porque non vou poñer en común as 10, que, bueno, as podedes ler facilmente, é formación específica en dereitos culturais para as profesionais da cultura, para que iso redunde tamén no coñecemento que ten a cidadanía. E fun super deprisa, Alberto, porque me dixeches 5 minutos, creo que me pasei, pero non moito se cadra. Giadiña, bueno. Sí, porque nos pasamos da hora, é hora de comer, entonces nada, nos para pechar este acto gustaríame que a presidenta, a coordinadora subirades aquí ou como queirades facelo, ou non. Bueno, agradecervos en todo caso á comisión, ao Consello, Roberto Pascual, que está aquí, que tamén é membro desta comisión, todas as persoas... Que rematamos así como de pé. Bueno, non sei. De pé. Bueno, simplemente agradecervos. Eu pediría ao Consello da Cultura, aquí representado, que estas xornadas non acaben hoxe, que continúen, que se volva, se xa embozada fixo 4, poder continuar polo menos unha vez ao ano xuntándonos e que o propio sector, as propias persoas, dixen sector, o propio ecosistema cultural, onde está o sector e onde están moitas outras partes, que lle podamos propoñer tamén temáticas. A min ocurreseme unha máis sindical, que é a cuestión do que nos está sucedendo aos técnicos de cultura, que estamos en proceso de extinción, como se dixo a mañán, e gustaríame que esa fora a temática dunha dos seguintes encontros, pero gustaríame que se seguiran facendo e que vos, xa que non tuvestes opción ningunha hoxe de falar, desde aí, que puderedes propoñer hoxe mesmo, cando queirades, outras temáticas. Vexo aquí caras moi coñecidas e moi representativas tamén da nosa profesión, do que nos dedicamos. Agradecido mil de que viñerades hoxe, de verdad, e nada máis, doulle xa a palabra a elas para pechar. Bueno, dende a miña posición, agradecer, bueno, a Alberto todo o traballo de coordinación, tamén a Adela, a todas as persoas que participastedes nestes relatorios, marchamos totalmente cheios de inspiración e, sobre todo, coa idea de que, coa experiencia compartida, eu penso que podemos mellorar todas e todos nestas políticas culturais responsables que teñen tanto que dicir dende os municipios e que estes encontros pois se establezan no tempo, que poidan ser participativos, que dende os propios concellos atopedes no Consello da Cultura Galega esa gran casa da cultura onde tamén poidamos compartir. E nada, que cerre a presidenta. Bueno, estive aquí toda a mañá e pasou o mesmo que pasou noutras ocasións en que tivemos eses encontros que andaban así itinerando por Galicia adiante e outros que tivemos aquí e eu non sei cal é a percepción vosa, pero eu destes encontros sempre saio cun chute de entusiasmo.
Xa sei que eu teño fama de ser inasequible a calquera tipo de desalento e que sempre vexo con optimismo o asunto, pero tamén teño que decir que este tipo de encontros, o de hoxe particularmente, a min me reafirman en que nós posuímos o que é máis importante e que é algo que foi repetido continuamente en sintonía co que eu penso desde a mesa, e é que temos na nosa man o máis difícil de ter. Temos a comunidade, temos a creatividade, temos o compromiso, temos esa forza que nos dá unha cultura que está espallada en todo o territorio e realizada en todo o territorio. E temos o compromiso de pular por ela para que vaya adiante. Se non tiveramos iso, era millor marchar para casa e dedicarse a outra cousa, porque, bueno, a vida ofrece moitas posibilidades de ser vivida. Nós temos o que é máis difícil de conseguir e, polo tanto, temos prácticamente toda a forza non somente nas nosas costas, senón tamén nas nosas mans. Por tanto, parabéns e a traballar, porque o futuro evidentemente é noso.